Cinco duros pagábamos de aluguer, era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás o campiño e por diante a rúa San Xoán. Cinco duros pagábamos de aluguer, era un terceiro andar ben folgado. Pola parte de atrás o campiño e por diante a rúa San Xoán. Capítulo 1. Aurelia. Antonia deu onte a luz. Foi un parto normal. A parteira non achou dificultades para realizar o seu cometido. Non houbo que chamar médico ningún. Agora, a mai e o neno xacen na humilde cama. A crianza é formosa, de bon peso, cunha abundante penuxe loira na cabeza. Aperta os puños e os ollos cando está dormido, a carón da mai. Todo está ben. No medio da pobreza que os rodeia, mai e fillo, nestas primeiras horas de vida do pequeno, dan unha sensazón de saúde, aínda que o quebranto do parto en Antonia se reflicte no apagado azul dos seus ollos, na palidez das súas faces habitualmente ruivas, e o meniño teña ese ar inevitable de coello encollido, de cousa imperfeita, de realidade aínda non callada que amostran sempre os fillos de home durante os primeiros tempos do seu viver. Encostada no cabezal que lle trouxen de abaixo para facer máis cómoda a súa postura e que coloquei sobre a súa almofada, Antonia bebe en silencio o seu caldo de galiña, obsequio da veciña do baixo. Fala moi pouco, e nen Mercedes nen eu aforzamos a conversas que non lle prazan. Penso que aínda non se decatou ben da súa situación, con ese fillo que a criarlle moitos problemas. Guarda celosamente o seu segredo. Sen dúbida, o pai é home que non pode asumir públicamente a súa responsabilidade de proxenitor. A ser un casao, o marido de alguna das señoras para as cais Antonia cose ou cosía. Un crego. Antonia non frecuentaba as sacristías, mas eu xuraría que este neno non é fillo dun mozo solteiro. Antonia era unha rapaza leda, afábel, sinxela. Aínda que paraba pouco na casa, sempre a exercer fora o seu oficio de costureira, dábase moi ben connosco, comigo e con Mercedes. Cando foi evidente o seu embarazo e aceitou a axuda que lle ofrecemos, non nos fixo ninguna confisión sobre os seus amoríos. Non lle coñecemos máis que un mozo, mas cando aínda vivía a súa mai, e aquilo durou pouco. E ela sei que emigrou a Cuba. Así que ese camiño non conduz a ningures. A súa mai chegou aquí viúva. Viña das montañas de Lugo, onde casara cun home que se fora ás Américas e morreu ali. Ela fora ama de cría do neno dun militar que logo foi destinado a África. Sabe Deus onde anda agora o irmão de leite de Antonia. Antonia non lembra o seu pai, así que aquí non ten parentes, nen en Lugo deben de ficarlle, ou nada se sabe deles. Como vai viver? Na bufarda en que mora, poucos gastos ten. Mas se come da agulla, que fará con seu neno se vai coser ás casas? Poucas amigas ten, tan pobres como ela. Aínda ben que de cativa aprendese a coser, que os pais do seu colazo lle deran ese oficio. Mas Antonia non sabe desa familia. Se están vivos ou mortos. Habería que ir ás oficinas militares e preguntar por eles, que do militar haberá algún rastro. Se cuadra, axudarían, se pudesen, porque, polo que sexa, o pai da crianza ou está morto ou non pode facerse presente. E moito me temo que non se poda contar con el. Que podemos facer por esta mai e este fillo os seus veciños?
O meu marido é escribente na construtora. O de Mercedes é albanel. Poderíamos cuidar do neno mentras Antonia estivese fora? Eu teño 4 cativos. Mercedes, 2. Mas non sería de cristaos non botar unha mão a esta infeliz. Ela debería dicer quen é o pai. E pola xustiza e pola igrexa habería que exixirlle a ese home axuda para a muller que perdeu e o fillo que enxendrou. Aurelia. Antonia xaz no seu leito, a dormir, aínda que é de día. O seu derradeiro sono na súa casa, a pequena bufarda que acolleu desde meniña. Está serena e mesmo se diría que feliz. Tan tranquilo e doce é o sorriso dos seus labios finos que parece que achan neste derradeiro sono a verdadeira dita. Dorme o seu derradeiro sono antes de saír para dormir fora, definitivamente, no Alto de Canido. Mercedes e máis eu lavámola e vestímola cuidadosamente. Mudamos as roupas do leito, acarretando do noso o que no niño da morta non se achou. Todo está limpo e puro, branco e brillante como unha prata. O neno dorme no meu andar. Algúns veciños, algunhas amigas viñeron darlle á pobre o adeus definitivo. Ao subir de mañá, serían as 8, ou vin chorar o neno. Ela xacía pálida, envolta en sangue. O neno tamén estaba ensangrentado. Por que esa hemorraxía? Onte parecía chea de saúde. Non quixo que ninguén ficase con ela pola noite. Puña ao peito o meniño e cuidaba dele. Mas algo funcionaba mal no seu corpo e a vida fóiselle en sangue. Que vai ser deste neno? Meterémola entre as 4 tábuas da caixa mortuaria. Os homes da casa e os empregados da funeraria levaránna oscilando pola escada abaixo. Virá o crego con a cruz. Levaránna camiño de Canido. Acompañaránna Francisco e Manuel, algún irmão de algunha amiga, algún mozo de outra, algún veciño. Subirán alá, rezarán un responso, baixarán á terra o ataúde. O dono da casa alugará de novo a bufarda. Eu guardarei algunhas cousas, retratos, roupas, para que o neno as teña cando cumpra. E que será do neno? A onde irá parar? A quen a agradecer o leite que beba? O pan que coma até que poida gañalo? A inclusa está ben perto. Embrullo nun mantón. Tomo nos brazos. Baixo o Cristo. Sigo a Rúa Real. Cruzo a praza de Amboaje. Xa está o neno na arquiña. Mas agora hei darlle un biberón. Aí está o cuitado, meu anxiño, sen saber que non há máis no peito da súa mãe. Aí está, acougado, como un santo, inocente, infeliz, malfadado. Os meus 4 fillos ollan no dormir silenciosos. Francisco, a morte de Antonia feriume como un raio no corazón. Poucas palabras cruzara con ela. Algúnas veces atopámonos na escada. Ela baixaba, eu subía. Dicía, bon día, don Francisco, ou boa tarde, don Francisco. E seguía o seu camiño sorrindo a medo, baixando os ollos. Eu non sou falador. Ela sempre andaba depresa. En raras ocasións, ao voltar do meu traballo, achei na miña casa, ou no patamar da escada, a falar con Aurelia, por mor de algunha angueira de viciñanza. Íase axiña e eu chegaba, como a súa pasada leve, fuxidiza, sen facer ranxer as tábuas dos degraus, sen facer ronxir o xabre esperrigado sobre o solo esfregado. O seu cabelo loiro, quase branco, recollido nun moño, a champra limpa, a saia de precal. Os ollos eran de moi claro azul, como acuosos, como apagados, miúda, modesta, humilde, como pedindo perdón por calcar a chao, por respirar o ar. Acostumábame a soñar con ela, pensaba sempre nela cando me dispunha a dormir e sabía que me visitaría no soño. E visitábame. Estaba ao meu carón mentre eu traballaba na oficina
invisível aos máis, sen dicir nada. O baixaba a escada como esbarando por unha encosta de nubes. Chamaba á miña porta, abríalle e murmuraba: «Boa tarde, Francisco», e disipábase sen falar cousa. Ás veces era unha nena e xogaba comigo que era un neno diante da capela de San Roque, ou entraba comigo de maus dadas e escoitábamos a música do paso da Sagrada Ceia, contemplando os rostos en penumbra do Divino Mestre e os seus discípulos. Cando souben que estaba embarazada, sentín unha pontada no corazón. Nos meus soños, agora, choraba grosas vaguas que esvaraban dos seus ollos doídos e formaban pozas arrentes dos seus pés. Outras veces, vía cair ao mar desde o peirao de Coruxeiras ou fuxir dun can de dentes arregañados polo campo de baterías. Eu quería botarme ao mar para salvala ou bater no can para que non a trabase, mas achábame coutado por ataduras invisíveis. Logo volvín a soñala tranquila, achegándose a min, alongándose de min por unha rúa recta que era a Real ou a Madalena, mas sen chegar nunca á miña beira nen desaparecer nunca da miña vista. E agora ela está morta, e a Aurelia ten no colo o seu neno e dalle o biberón. Moita benzón entrou na miña casa con este neno. Puxémoslle de nome Rafael, porque lle ouviramos decir a Antonia que así se chamaba o seu pai. O pai de Antonia, que o pai do neno vai a você saber que non me leva. Non atrazas, morta a pobre mai, de que o saibamos nunca. Agora é o noso quinto fillo, e ten xa 7 anos. Onte fixo a primeira comunión vestido de mariñeiro, retratámolo co seu traxe branco e o seu libro de misa na mao. Xa non vivemos no campo de San Roque, senón na rúa de San Francisco. A guerra favoreceunos. Francisco deixou a constructora e dedicouse aos negocios, convenceu no seu curmao Miguel, que é padriño do neno. Asociáronse e ben que lles foi. Son consignatarios de buques, contratistas de aprovisionamentos para a Mariña e o Exército, provedores de feitos navais, alimentan de carbón as caldeiras da Armada. Prosperamos. Como Francisco foi sempre tan fino e tan culto e sabe escrever tan ben, ele quen trata cos xefes do Arsenal e os mandos da Intendencia. Miguel, dende o seu despacho, encarrega os efeitos necesarios e enténdese mellor cos transportistas e fabricantes. Quen lle había de ser a Rafael, nado en tan tristes circunstancias, que ia viver tan ben como os fillos do almirante. Mas el foi o que truxo a riqueza a esta casa, pois riqueza é ter casa propia para viver, e chalé na cabana para veranear, e poder dar carreira aos fillos varóns e até as nenas se serven para iso e non casan novas como a ser coa axuda de Deus. E Rafael, aínda que o máis pequeno, é polas trazas o máis listo e o que máis se adiantar na vida. Rafael prepara os seus temas de francés mentres eu leio La correspondencia de España. Rafael está a 2 metros de distancia da miña mesa de escritorio, sentado á pequena mesa auxiliar onde teño a máquina de escrever. Aínda que é o máis novo, é, proporcionalmente, o máis alto dos meus 5 fillos. E loiro como a súa mai, mais o pelo vaiselle escurecendo un pouco a medida que medra en estatura. Se cadra o seu pai era un home alto e moreno. Mentres Manolo e Xesús gostan das matemáticas, Rafael tende ás letras, aos idiomas. Eu gostaría de que os 3 fosen oficiais de mariña. Podo darlles esa carreira, que é a que quererían seguir todos os rapaces ben dotados da cidade. Hoxe, non importa que o pai non sexa capitán de navío para ingresar na Escola Naval Militar. Os almirantes respéitame e as miñas nenas xogan coas deles na praza de Amboaxe. Agora vivemos na Rúa Real, perto da Capitanía, e o Paseio de Herrera coñece da amizade das miñas fillas coas do capitán xeneral do departamento. Con Rafael entrou a fartura na miña casa. Socorro e Teresa poden ir mellor vestidas que as fillas dos almirantes. A neneira que as leva a xogar vai mellor vestida, con avantais máis finos, con puños con máis rendas que as que serven aos chefes da Armada. Aurelia adaptouse moi ben á nosa nova vida.
segue sendo a sinxela moza que eu coñecín aos 20 anos, unha artesá da Praza Bella, filla dun contramaestre. Mas non fai mal papel cando se senta na plateia do Teatro Xofre, con seu chapeu con penas e as súas xoias. As súas amizades son poucas, porque é unha muller moi caseira e a súa vida son os seus fillos. Trata as mulleres dos meus socios, entre as que as há que proceden de familias máis humildes que a súa, e moitas non aprenderon, como ela, a comportarse, o mellorar de fortuna. Con as señoras dos mariños e dos militares, só de lonxe troca saudazóns. Afora no veraneio, que daquela, cando paseia pola beira do mar na cabana, ou sobe a Santo Antonio con os nenos, moitas veces se tropeza con aquelas señoras que digo, e estas páranse, e fálanlle, e tratan con grande deferencia, e convidan a visitalas. Mas ela, sempre doce, discreta e modestamente digna, como non haxa razóns de cortesía que obriguen, evita un trato sustido con aquelas donas. Aínda que leva con tranquila compostura cualquer adorno que se poña, gosta de vestir con sinxeleza traxes xastre de bon pano, blusas e saias de bon tecido estampado, sen chamar a atención. Creo que é Rafael a persoa que máis quer no mundo, aínda que ela, sen dúbida, non o sabe, e ao sumo cree que Rafael, tanto como Socorro, Teresa, Manolo e Xesús. Mas cualquer dos fillos propios lle dá máis mágoas que o fillo adoptado, e ningún daqueles a trata tan cariñosamente como este. Moitas veces, cando chega a casa pola tarde e é inverno e chove e os nenos non saíron, están todos xogando por todos os cuartos e pasaxens, polas alcobas e a cociña, a galería de atrás e a galería de adiante, perseguidos pola neneira, molestando a cociñeira, enchendo a casa de berros, de ruídos. En un recanto do comedor de diario, Rafael está sentado no chao, coa cabeza apoiada no xoello de Aurelia, que nunha butaca olla unha revista ou non olla nada e permanece inmóvil e silenciosa. E Rafael está tamén inmóvil e silencioso. E há unha indescriptível armonía, unha misteriosa comunicación entre aqueles dous seres que non se falan, que non se ollan e que son non tanto a perfeición da comunión entre mai e fillo, como se o fillo estivese nalgún xeito dentro da mai e nela repousase partillando a súa vida nun sono de unidade. Ás veces era unha nena e xogaba comigo, que era un neno, diante da capela de San Roque, ou entraba comigo, de maus dadas, e escoitábamos a música do paso da Sagrada Ceia, contemplando os rostos en penumbra do Divino Mestre e os seus discípulos. Cando souben que estaba embarazada, sentín unha pontada no corazón. Nos meus soños, agora, choraba grosas vaguas que esvaraban dos seus ollos doídos e formaban pozas arrentes dos seus pés. Outras veces, vía cair ao mar desde o peirao de Coruxeiras ou fuxir de un can de dentes arregañados polo campo de baterías. Eu quería botarme ao mar para salvala ou bater no can para que non a trabase, mas achábame coutado por ataduras invisíveis. Logo, volvín a soñala tranquila, achegándose a min, alongándose de min por unha rúa recta, que era Real ou a Magdalena, mas sen chegar nunca a miña beira nen desaparecer nunca da miña vista. E agora ela está morta, e Aurelia ten no colo o seu neno e dalle o biberón. 1. Mercedes. Agora respiro. Casadas Socorro e Teresa, ingresados na Escola Naval Manolo e Xesús, xa imos poder facer frente sen apuros aos gastos da casa. Que non ia dicer antes da morte de Aurelia? Don Francisco chegara a ser un home rico e sobraballe de tudo. Mesmo me axudou para encamiñar Paco e Tucho, e cando nasceu Cheli, que foi o ano seguinte da morte de Antonia, non sabía eu cuánto se ia encariñar con ela o viúvo desde que fomos viver a súa casa. Mas en a súa compañera da mocidade, a mai dos seus 4 fillos, sen contar Rafael, perdeu todo o gosto polos negocios. Creu que podería viver de rendas. Vendeu a súa parte a don Miguel no que con ele levaba e liquidou todo o demais. Mas esta casa foi a menos. As nenas aínda non estaban en condicións de rexela. As criadas non sabían nen terían ansia para facelo. Don Francisco estaba estantío, como se nada lle importase xa. Don Miguel, que me viu ali ofrecéndome para o que fixese falla,
rogoume que pasase o día seguinte polo seu despacho, e cando fixen, pediume que fose uns días a dispor o xantar das crianzas na casa da morta. A semana seguinte, don Francisco manifestoume o seu desexo de que continuase prestándolle este servizo algún tempo máis, até que tivese cabeza e ánimo para resolver definitivamente, e como el pasaba as horas mortas fechado no seu despacho, comecei a dispolo todo, porque as criadas me preguntaban e os nenos me pedían que lle resolvese isto ou isto outro. Agora vivemos no ático, que se comunica co terceiro por unha escada interior. Non podía atender os meus fillos e o meu marido tendo que ir todos os días á casa de don Francisco. O terceiro andar é moi amplo, e no ático, coas súas dúas bufardas, a súa cociña, as súas 4 habitazóns, había sitio sobrado, aínda que ali dormían as criadas. Ao fin, don Francisco propúxome que nos trasladásemos. Todo o goberno, e eu mirei polas nenas hasta que casaron, e vinas entrar en San Francisco cos seus traxes de boda do brazo do seu pai. Os meus fillos creceron cos de Aurelia, mas os tempos mudaron. A guerra europea ficaba atrás, as cousas subían de prezo e as rendas de don Francisco non subían e as contribucións e os impostos medraban. E don Francisco non quería falar de novos negocios e a casa comezou a ir para baixo. Grazas a Deus, agora, casadas as nenas, xa ingresados os nenos na mariña, non coa opulencia de outrora, mas con folgos suficientes, podemos atender a carreira de Rafael. Mercedes. Manuel, dime que debo ter cuidado, que Rafael e Cheli xa non son tan nenos e hai entre eles unha mutua inclinazón. Todos os meus fillos e os fillos da Aurelia, desde que nos trasladamos a esta casa, se trataron como verdadeiros irmáus. Agora non fica na casa máis nena que a Cheli. Desde que en xaneiro, Rafael acabou o bacharelato, mentres espera o outono para ingresar na universidade, dispón de todo o tempo ao seu sabor. Todas as tardes sobe, e en cuanto chega a hora da ceia, está a falar con Cheli. Lévalle libros, mapas e escritos que el mesmo escreveu, e falan diso. Falan sosegadamente, en voz baixa, con naturalidade, moi serios. Son moi serios os dous, e 2 nenos. El ten só 15 anos e ela non os cumpriu aínda. Non vexo malicia na súa amizade. Se chegasen a namorarse, se fosen noivos decentemente, que máis podería eu desexar? Rafael é moi formal. Se está fora da casa, é, maiormente, cando o tempo é bon, paseando con don Francisco. Don Francisco toma no seu cuarto de xexún, pasa ao despacho, lee el correo e sai para o casino. Ali bota o máis da mañá, tomando cafés, lendo imprensa, xogando dominó. Depois de xantar, unha longa sesta, e logo un paseo, se non chove, con Rafael, des que este está libre. Os profesores do colexio de Rafael din que é moi aplicado e inteligente. Obediente e pacífico, non coñezo outro. Ningún dos fillos me deu menos que facer. Sería un bon marido para Cheli. Cheli está ben educada. Pudo ir á escola de pago e é tan fina como calquer. Teño que agradecerlo a don Francisco. Don Francisco queda moito. Se para alguén ten ela un sonriso, para don Francisco é. Ás veces leva de paseo con Rafael. Está girísima, se apaixona non me cega. Ten o cabelo completamente negro, como o do Manuel, mas non é de cara tan morena. É de unha brancura moi fina, que no verán, co sol, se vela cunha capa de dourado suave. Os ollos son moi lindos, medianos de tamaño, tranquilos, de un castaño moi escuro. A boca é algo grande, cos labios finos e perfectamente deseñados. Os dentes, miúdos e ben postos. O nariz, recto e delgado, con unhas aletas de perfil moi elegante. A súa voz é doce, baixiña, e cando canta, abala o corazón de quen a escuita, como se un anxo quixese adormentarnos. É unha nena moi espigada, aínda que a beira de Rafael semella de regular altura. Mas Rafael, máis ben delgado,
é xa quasi tan alto como don Francisco, ou, cando menos, como Manuel. Farían moi formosa parexa Rafael e Cheli. 9. Saxitario. As persoas que nacen entre o 24 de outubro e o 22 de novembro ven a luz sob o signo de Escorpio. As que nacen entre o 23 de novembro e o 22 de decembro ven a luz sob o signo de Saxitario. Entre os rapaces de sexto curso do colexio que acabábamos de obter o grau de bacharel, todos sabíamos cual era o noso signo e soíamos nomearnos por ele. Eu son Saxitario, Rafael Martínez é Escorpio. Cando dous ou máis naceran baixo do mesmo signo, numerábamos segundo o día do seu nacimento. Así, Filipe Antón era Leo 1 e Xacobe Golpe era Leo 2. Ricardo Lores era Acuario 1. Abelardo Piñeiro, Acuario 2. Antonio Toimil, Acuario 3. Eu era o único Saxitario e Rafael o único Escorpio. E por isto, e se cadra porque estes nomes soaban mellor, estes alcumes chegaron a ser máis populares no colexio que os nosos propios nomes. E se cadra, iso nos uniu, aínda que Escorpio nunca foi moi expansivo, e non podo dicer que fósemos amigos íntimos. Eu creio que os versos dele eran mellores que os meus, desde que estudamos perspectiva literaria e composición e aprendemos a medilos. Xa os facíamos antes de estudar métrica, mas rompémolos cando comezamos a facelos conforme as regras. Antes, tan maus eran os uns como os outros, segundo creio. Porque antes de estudar o Ciurana non nos comunicábamos a este respeito, e só despois nos confesamos mutuamente que facíamos versos antes de saberos facer. Cando xa os reducíramos a anacos, digo aqueles prematuros. Logo que soubemos facelos, os meus eran principalmente de amor, e os de Escorpio eran principalmente religiosos. Antes de cursar preceptiva, eu xa estivera namorado moitas veces. Apontaba nunha lista secreta os nomes das nenas de que me namoraba. Era unha lista bastante longa, porque os meus amores non soían durar máis de 4 meses. Moitas veces non sabía os nomes das nenas de que me namorara, porque por vía de regra non tiña con elas ningún trato, e elas non se inteiraban do meu amor. Así que era frecuente que figurase na lista con un pseudónimo. Cando comezamos o estudo da preceptiva literaria, a última da lista, quer dizer, aparecía a ama de reinante, e se me permitides a expresión, aparecía designada con esta denominación, a irmá de Escorpio. Porque eu a vira por primeira vez paseando, quer dizer ela, con Escorpio e un señor, e logo volvínos a ver xuntos moitas veces. O señor ía no medio, Escorpio a unha beira e a meniña a outra. Era unha meniña moi linda, de pelo e ollos negros, de pel moi branca. Logo, cando me fixen máis amigo de Escorpio, souben que a nena se chamaba Celia e que non era a súa irmá, mas vivía na súa casa ou nunha próxima. E as familias eran amigas. Co tempo, cheguei a coñecer a Celia, ou Cheli, cando xa había, despois do seu 2 ou 3 nomes ou alcumes xa máis
de nenas na miña lista. Unha vez que estiven na casa de Rafael, conteille a Celia que eu era Saxitario e Rafael Escorpio. Ela resultou ser Balanza e decidimos nomearnos así sempre. Mais co tempo, o seu nome zodiacal chegou a desprazarlle e deu-nos orde de chamala de novo Cheli. Mas ela continuou chamándolle Escorpio a Rafael e chamándome a min Saxitario. Saxitario. Un señor, amigo do pai de Escorpio e do meu propio pai, buscounos pousada en Santiago e aquí estamos instalados na rúa da Fonte de San Miguel. A casa ten como patroa a viúva dun guardia civil. Esta señora ten 2 fillas mozas e un fillo maior que elas, empregado nunha axencia de seguros. Estamos matriculados no primeiro curso de Filosofía e Letras, que é, ao mesmo tempo, preparatorio de Direito. Temos todo o ano académico para pensarmos se, en definitiva, habemos seguir a carreira de Filosofía e Letras, que é a que nos atrae na nosa condición de literatos, ou a de Direito, que ten máis por vir, económico. Polo de agora non nos ocupamos niso. Acudimos á universidade e paseamos o claustro até que entra na aula o profesor. Hai 6 ou 7 rapazas no curso que se sentan xuntas nas ringleiras máis altas dos escanos. Hai nas altas e baixas, morenas e loiras, grosas e magras, rechamantes e modestas. Todas levan na cabeza unha cazola que se encasquetan até os ollos e da cual algunhas veces se despoxan durante a aula. Escorpio e máis eu costumámonos a sentarnos na segunda ringleira de escanos, coa se face a cadeira do profesor. Deste xeito, podemos enxergalo cómodamente, sen temor a tortícole. Fomos facendo amizades, entre elas a de un rapaz que adoita sentarse xunto a min. Este rapaz ten un irmán que está terminando a carreira de Direito e que é un dos directivos do Seminario de Estudios Galegos, en cuxa fundación participou. Levounos alí, quer dicir, ao local que o seminario ocupa nunha aula ou sala do Pazo de San Clemente, onde está instalada a Sociedade Económica de Amigos do País. Apresentáronnos ao presidente, un catedrático de pequena estatura, sonrosadas faces, claros ollos e brancos e grandes bigodes, e ao secretario. Un recén licenciado, alto, delgado, algo carregado de costas con óculos de grosas lentes. Outras xentes vimos bulir por ali. Outros catedráticos, algún coengo con a vermella cruz de Santiago bordada na sotaina. Sobre todo, estudantes dos últimos cursos que, ao parecer, levaban o peso da marcha administrativa do centro. Dixéronnos que se éramos poetas podíamos ingresar no seminario mediante a leitura de un conxunto de versos, en galego, naturalmente. O seminario é bilingüe, mas se ben para os traballos científicos está admitido o castellano ao lado do galego, parece que para as realizacións puramente literarias se considera o galego como a lingua axeitada. Aínda que eu lín Rosalía, Curros e mesmo poetas máis modernos, incluso Amado Carballo e Manuel Antonio, nunca se me ocorreu versificar noutra lingua que a de Cervantes. En troca, Escorpio confesoume que desde había algún tempo todos os versos que escribía estaban en galego, e que tiña algúns publicados so pseudónimo nunha revista que durara moi pouco e que dirixira na nosa cidade un amigo do seu pai. Sagitário. Entre as 7 mozas que estudam conosco, destaca pela sua beleza a que chamamos Cleo. Nos primeiros dias de aulas, chamou-nos a atenção pela sua feição exótica. É de estatura moderada, não deve atingir 1,60 m, mas isso não é entre nós talha pequena para uma mulher. É miúda, mais bem estreita de cadeiras, mas abundosa de busto, de pernas finas, muito bem desenhadas. Tem uma mesta cabeleira castanha escura, olhos da mesma cor, muito grandes e rasgados,
boca de beiços carnosos que formam um óvalo que se aproxima muito à circunferência. A sua pele é morena, o seu andar ligeiro e gracioso, veste sempre muito bem e variado, calça sempre sapatos de alto tacão e tem abundância de chapéus. Possivelmente o sangue dos Lágidas, filho loira à Cleópatra que enfeitiçou Marco Antônio. Mas nós pensamos em Egito, nos ciganos, na mistura quemito-semítica que gerou a raça faraónica, e colocamos mentalmente o clafte, a alta tiara branca e baixa coifa vermelha, e mesmo, com todo o respeito, a barba de cauda de boi de Hatshepsut, a nossa gentil companheira. Assim, considerámo-la um transunto vivo de Ptolomeida e sonhamos com ela envolta no manto real e cruzando sobre o seu peito o cetro e o látego rituais. Por isso a chamamos Cleo, contaminando talvez a lembrança da rainha com a de Cleo de Merode, cujo retrato admirávamos de nenos nas caixas de fósforos. Agora somos amigos dela, como de todas as raparigas do curso, entre as que Escorpio ten moito partido, aínda que non se esforza en absoluto por acadalo. Sabemos que a Cleo é filla de un indiano e que nasceu en Cuba. O pai vive en Ribadavia, dedicado a empresas de construción. Cleo habita en Santiago, un andar alugado que goberna a súa irmá, viúva nova, sen fillos. Como se seia, con moita grasa, olla desguella de forma sedutora e pisa como unha garza real, aínda que, verdadeiramente, non sei como pisan as garzas reais, mas deben pisar como Cleo. Teñen a obriga de pisar como Cleo, chamándose como se chama, como se veste, se calza e se touca con grande gosto e fantasía, porque é rica e se sabe vela. Non há varón no curso que non lle faga as beiras, a non ser algúns tímidos que se limitan a soñar con ela, segundo supoño. Mais a maioría soña e faille as beiras, incluído eu mesmo, aínda que confeso a frivolidade dos meus sentimentos porque o meu corazón está noutro lugar. Escorpio parece ceibo de encanto desta moza e se cadra por iso é o preferido dela. É evidente que ela o procura e como ela destacou nas aulas desde os primeiros días, Cleo faille moitas preguntas, paseando polos claustros para aclarar conceitos de métrica ou fonética histórica. Agora, quer que lle deixe os seus apuntamentos e que un día vai á súa casa para explicarlle con calma a evolución ao castellano e ao galego dos grupos consonánticos latinos, que é cousa que Cleo non acaba de dominar. Moito me vai custar que Escorpio acorde do seu sono, porque a súa indiferenza, aínda que sempre cortés e bondosa, perante as miñas invitazóns ao galanteio, só se pode explicar supondo que anda dormido. O alcume con que todo o curso o coñece faría esperar a cometividade, agresividade da súa parte. Mas a realidade é que os meus encantos non parecen perturbalo en absoluto, por máis que eu trate de tirarlle o máximo partido posible dentro das regras admitidas polas raparigas da miña xerazón. Recoñezo que son un pouco máis decidida que cualquier das miñas compañeiras de curso. Mas Faraldo e Rodríguez as probes, o mellor que poden facer é converterse en sabias historiadoras, porque para agradar aos mozos carecen totalmente de meios. Cris Cabido e Mari Fontenla non me están nada mal, mas en materia de trato con o sexo oposto parecen coutadas polas ideas prehistóricas que lles inocularon as vieitas frieiras
que lles deron a requintada educación de que tan orgullosas están. Merche e Nona son xirísimas, mais a primeira tan orgullosa que cree que sen mover un dedo han vir os rapaces a xeonllarse perante o seu trono, e a segunda tan boba que carece de imaxinazón para administrar os seus atractivos. Todas gostarían tanto como a min de que o ditoso Scorpio as cortexase, mas eu son a única que me arrisco, até agora sen éxito, por conseguilo. Din que ten unha noiva no seu pobo, que é da súa familia, prima, viciña ou algo así, un arranxo caseiro. Sondeino a ese respeito e amostrouse evasivo. Agora saio todas as noites ao paseio con Nona e Escorpio e Saxitario, que nomes. Habituáranse a acompañarnos. Ben vexo que a Saxitario lle gorento moito, mas as miñas manobras para emparellala con Nona tiveron suceso feliz, coa colaboración da propia Nona, que modestamente convencida de que non pode luitar comigo, se resiña a secundarme. María leva. Saxitario está moi ben para ela e eu tampouco despreciaría se non existise Escorpio. Este, verdadeiramente, arrebátame con a súa alta estatura, os seus movimentos elegantemente naturais, a súa tranquila seriedade, a súa cabeza escultórica, os seus ollos azuis e os seus abundosos cabelos loiros. Se cuadra, máis que todo iso, atraime nele a inocencia con que reaxe perante as miñas insinuacións. As miñas olladas, os meus sorrisos, os meus ladellos de cabeza, os tropezos das miñas mãos con as súas non son suficientes para alporizalo. Cada vez é máis afábel, diría que máis amistoso, que máis cariñoso. Acostumouse a min. É o meu acompañante habitual, mais nada me di que só é namoro ou a paixón ou a desexo. Como nos ven xuntos tantas veces, moitos me preguntan se somos noivos. Eu procuro sorrir discretamente, fingindo que disimulo e que algo há. Mas a verdade é que diso non há nada. 26, un Saxitario. Como Escorpio aceptou darlle todas as noites a Cleo lizóns de fonética histórica, xa remataran os nosos paseos con ela e con Nona, ao saírmos do seminario. Isto está ben, pois aquelo íase tornando en costume tan vinculante que xa nos reuníamos naturalmente na Rúa do Vilar e ningún rapaz se achegaba a elas, pois considerábanas comprometidas. Así Escorpio era quase mozo de Cleo e eu quase mozo de Nona. Nen por casualidade, nen por variar, me puña eu á beira de Cleo, nen Escorpio á beira de Nona. Eu ben quixera facerlle a rosca a Cleo, que ten un encanto 1000 veces maior que Nona. Nona é moi bonita, mas ten pouco movimento, pouco sal. Cleo non necesita pensar o que vai dicer, como vai moverse. Todo lle resulta moi ben, estupendamente. Está resolta a conquistar Escorpio e non faltan sinais de que o vai conseguir. Con Nona non quero comprometerme. Penso que Nona quer conquistarme como Cleo quer conquistar a Escorpio. Eu deixaríame conquistar por Cleo, mas perante Nona permanezo reservado dabondo. No entanto, éramos dúas parellas de noivos para a maior parte do curso. Agora eu fiquei libre, porque Cleo permanece na súa casa e Escorpio vai explicarlle fonética. De momento, Nona non sai e eu estou ceibe. Escorpio contoume que o andar en que vive Cleo está moito ben posto. Cleo vive con a súa irmá viúva 7 anos maior que ela e unha rapaciña de padrón que a serve. Esa irmá de Cleo é moi simpática, segundo Escorpio. Está lendo romances, mentras Escorpio dá lizóns a Cleo, mas moitas veces abandona o cuarto e non parece preocuparse de que os rapaces fiquen sós. Pregunteille a Escorpio se durante as aulas non caía na tentazón de coller unha mau de Cleo ou acaroar un pé ou un xoello aos respectivos da
cubano, exipcio, macedónica. Respondeume secamente que non, francindo o entrecello. Saxitario. Onte fun invitado por Cleo a merendar na súa casa, xuntamente con Escorpio. Causoume unha grande impresión a irmá de Cleo. Non creio que teña nada que invexar a esta. Paréceselle dabondo, mas é moito máis alta e de feizóns máis clásicas. Non puden ollarlle os ollos a distancia que querería, mas pareceronme completamente negros. Tamén é negra a súa melena, que, infelizmente, usa, como todas as mulleres hoxe, cortada a la garzón. Como lín nuns versos publicados en blanco e negro, creio que de Cristóbal de Castro. Tú, entre todas, la del día, con melena a la garzón, eres la anfibología andrógina de Platón. Mas a citazón, como símil homérico, só é inteiramente oportuna na súa primeira parte. A moda pode ser andróxina, mas Eugenia é muller dos pés á cabeza. Non ten un sexapil tan inmediato, ostensível e asoballante como o de Cleo. Mas na súa aparente tranquilidade, na lentitude das súas maneiras, na sobriedade dos seus sorrisos, parece estar latente un lume oculto, un fogo en borralla a espreita de erguerse súbitamente en chama devastadora. Qual é a historia desta muller? Quen era o seu marido? Poucas veces, segundo Escorpio, sai da casa, como non sexa para facer compras. Nunca acompaña a Cleo cando esta vai ao cinema. Só no caso de que Asia Zarzuela pode ser vista, ao lado da súa irmá e as amigas desta, nunha butaca do principal. Gosta moito da música, e onte puxose ao piano e cantou unha vanesa con voz grave e pastosa. Ten unha seguridade na palabra e un aprumo no trato que a fan enormemente interesante, mas dá a sensazón de que o seu encanto é misterioso e desacougante. Se cuadra, os seus 23 anos impóñenseme un pouco aos meus de menor de idade. O caso é que penso nela como nunha deusa velada, como nunha Salomé a quen desexaría, con bastante medo, ver despoxarse do seu sétimo tule, ou seda, ou liño, o que sinedóquicamente, habería de dicilo así, sexa ou fose o veo de Salomé. A merenda foi moi agradable. Eu estiven, creo, aceptablemente sereno, e di conversa cortés e benhumorada a maior das damas, mentres Cleo, cos ollos brillantes e o riso derramándose en fervenza, agarimaba a Escorpio, aínda que concedéndome hospitalariamente frecuentes atencións. Os 4 topámonos moi ben, aínda que Cleo e eu estivemos máis estribillantes que Eugenia e Escorpio. O luns saíra para Ribadavia. A boda sería o martes. O mércores estaría de volta. Mas depois da boda, e dicer onte, logo do banquete, cando xa os noivos se foran, convenceu os seus pais para que a deixasen regresar no carro do doutor Meilán, que voltaba a Santiago. Xulia quería sorprender Rafael aproveitando o ocasión que se lle presentaba de anticipar un día a súa volta. O doutor Meilán deixou na iso das 8 ao pé da súa casa, a de Xulia, na carreira do Conde. Como Eugenia lle dixera que durante a súa ausencia asistiría ás conferencias que esa hora se celebraban no social sobre o descobrimento de América e sabía que Mariña, a criada, tería permiso até o día seguinte, abriu coa súa chave, como soía facer neses casos, sen chamar á porta. A casa estaba en silencio, e Xulia avanzou polo corredor até o dormitorio. Empurrou a porta e, ao ver o que viu, deitou un terrível berro e caíu fulminada sen sentido. Cando recobrou, achouse tendida na súa cama e viu a Eugenia, inmóvel e muda, sentada á súa cabeceira. Inmediatamente saltou do leito e, sen querer ouvir nada do que a súa irmá tencionaba dicerlle, botouse á rúa e chegou até aquí. No dormitorio,
no leito de Eugenia, profundamente dormidos e entrelazados, en inequívoca actitude de amantes que repousan depois dunha encarnizada batalla de amor, estaban Eugenia e Rafael. Non extraño que Xulia se desmaiase. Onte chegou Rafael e durante meia hora estivo explicándome o comportamento en castellano e galego dos grupos latinos de dúas consoantes. Eugenia, que sentada nunha butaca enfrente de nós lía el mayorazgo de Labraz, estalicou as súas longas pernas, remexeu os cadrís, ergueuse e saíu da sala levándose o libro. Durante os 5 minutos seguintes nada variou. Rafael seguiu con a súa explicación, mas no 6º minuto, calculo eu, a miña mão esquerda, que descansaba sobre a mesa a 1 decímetro de distancia da mão direita de Rafael, a cual se achaba naquel momento en repouso, deslocouse docemente até porse en contacto con a mão de Rafael. Este, entón, sen interromper a explicación, puxo a súa mão sobre a miña e dali a un instante introduciu os seus dedos entre os meus. Non ollaba para min, mas perante este primeiro xesto de intimidade, eu emocioneime tanto, aínda que toda a miña conduta se encamiñara a provocalo, que movida de unha necesidade irresistível do meu peito e da miña boca, se exhalou unha mistura de suspiro e salouzo, tan profundo, tan rouco, tan angustiosamente feliz, tan dolorosamente triunfal, que debía de soar nos ouvidos do meu amor como un extraño clamor agónico, como un brado de alleazón e delirio. Rafael olloume con espanto, e as nosas mãos unidas estreitáronse até eu sentir como meus propios os seus dedos, prisioneiros entre os meus dedos. E sen saber o que facía, fora de min, esquecendo todos os meus cálculos, botando atrás a cabeza, puxen a miña boca tan perto da súa que mal nolas separaba a distancia de unha folla de papel de fumar. E entón, sentín sobre os meus labios, os labios del, nunha impresión a vez firme e branda, doce e punxente, que me producía un prazer insuportable, como se toda eu estivese a punto de converterme en faíscas e sair de min mesma para desmizarme no ar, unha morte por dispersón, aniquilante e supremamente feliz. Mariña, toma o autocarro na Porta Faxeira e chego así a estación de Cornes. Mentres non sai o tren para Padrón, penso na sorte que tiven en que a señorita Xulia fose a Ribadavia por 3 días. E a señorita Eugenia se sentise tan xenerosa como para concederme estes 3 días de permiso, e mesmo darme o diñeiro para ir e voltar á miña casa. Estou con estas señoritas desde o outono. Estamos a fins de maio e xa tiña desechos de volver a ver Herbón. Unha compañeira de colexio da señorita Xulia, nada como ela en Cuba, e cuxo pai é socio do pai das miñas señoritas, casa en Ribadavia. Non tiña máis que 16 anos esa noiva, os mesmos que a min, os mesmos que a señorita Xulia. Ben sentín como a señorita Xulia se despedía do señorito Rafael cando terminaron a lizón de onte, con moitos murmurios cariñosos, e máis non sei porque non os vía, que ela mesma lle abra a porta cando se vai, e eu só o vexo cando ven e eu lle abro. Ao día seguinte, a señorita Eugenia díxome que non me necesitaba mentres a señorita Xulia estivese fora, e agora tomo o tren e vou pasando as estazos camiño de Padrón, e pensando meio adormentada no señorito Rafael, con quen soño todas as noites. Xa sei que é un soño sen proveito, un soñar soños que nunca se poderán converter en realidades, mas é me doce soñar co señorito Rafael e pensar que mentres estou dormida xa chega ao meu leito, e se despe, e se mete nel, e cando acordo acho, dormido a carón meu. Agora vou soñando no convoio e penso que vou a unha boda en Herbón, mas ao chegar á igrexa do convento topo con que a noiva son eu e o noivo, o señorito Rafael. Mas cando o frade vai botarnos a Benzón, o tren deita un grande asubío e acordo, rematou
a miña viaxe e o meu soño. Nona, cando Xulia entrou disparado no meu cuarto, non puden recoñecera de inmediato. Tan demudada viña, tendeuse na miña cama e comezou a soluzar desesperadamente. Sé que non veu xa soluzando desde a súa casa a miña. Moito tiven que deixar a chorar e gritar antes de poder inteirarme do que lle pasara. Ao final, a espantosa realidade foi saindo entrecortada dos seus labios, e mal puden durante moito tempo nen sequer tencionar consolala. Tan estantía, escandalizada e indignada fiquei perante as súas revelacións. Agora está dormindo no meu leito un sono intranquilo, alasando e remexendo continuamente, suspirando, pronunciando frases entrecortadas e intelixíveis. Daríame mágoa aínda que non fose a miña amiga, tan desconsolada, tan desesperada está. A forza da emoción acabou por rendela, e cando vin que lle choían os ollos, tireime os zapatos e as meias, despinna como se fose unha nena pequena, sen que ela me axudase o máis mínimo. Púxenlle un camisón meu e metina entre os lenzóis. Agora dorme un intranquilo sono, revolvéndose e resmugando a cada momento. O luns saíra para Ribadavia. A boda sería o martes. O mércores estaría de volta. Mas depois da boda, é dicer, onte, logo do banquete, cando xa os noivos se foran, convenceu os seus pais para que a deixasen regresar no carro do Dr. Meilán, que voltaba a Santiago. Xulia quería sorprender Rafael aproveitando a ocasión que se lle presentaba de anticipar un día a súa volta. O Dr. Meilán deixouna a iso das 8 ao pé da súa casa, a de Xulia, na carreira do Conde. Como Eugenia lle dixera que durante a súa ausencia asistiría ás conferencias que a esa hora se celebraban no social sobre o descubrimento da América e sabía que Mariña, a criada, tería permiso até o día seguinte, abriu coa súa chave, como soía facer neses casos, sen chamar á porta. A casa estaba en silencio, e Xulia avanzou polo corredor ata o dormitorio. Empurrou a porta, e ao ver o que viu, deitou un terrível berro e caíu fulminada sen sentido. Cando recobrou, achouse tendida na cama, e viu Eugenia, inmóvel e muda, sentada á súa cabeceira. Inmediatamente saltou do leito, e sen querer ouvir nada do que a súa irmá tencionaba dicerlle, botouse á rúa e chegou até aquí. No dormitorio, no leito de Eugenia, profundamente dormidos e entrelazados en inequívoca atitude de amantes que repousan depois dunha encarnizada batalla de amor, estaban Eugenia e Rafael. Non extraño que Xulia se desmaiase. Saxitario. Non há dúbida de que Eugenia foi a sedutora e Escorpio o seducido. Esta muller de 23 anos, tan misteriosa, e a quen o mesmo día en que Cleo regresou inesperadamente, saudelle unha porta faxeira cando se dirixía á súa casa, e eu voltaba de un paseio pola ferradura, apreséntaseme agora o xeito de unha verdadeira muller fatal, desas serellas que o cinema nos fornece como unha sublimazón entre diabólica e feérica da femineidade, para compensarnos, de algún xeito, os pobres homes, os pobres mozos, como a min, das frustracións eróticas que nos fostregan entre a grosería do amor mercenario e as reservas mexeriqueiras das nosas compañeiras de estatus social. Aínda podemos picar no gremio das aprendices de costureiras se queremos aventurarnos polo bairro do Sar, pola Poza de Bar ou a rúa de San Pedro, onde viven criaturas máis chás e desenvoltas que a maioría das estudantes, con maior naturalidade no seu trato, mas sumamente atentas a defenderse de cualquier exceso de entusiasmo amoroso que deteriore a súa posición de rapazas casadeiras. E se algunha che permite familiaridades de bulto, é para exixirche, con terrible enerxía, a reparación axeitada, mesmo se é preciso, con a intervención de quen exerza sobre ela a patria potestade. Eugenia era, porque para nós desvaneceu-se no pasado.
algo distinto, algo poético, carregado de unha densa fragancia, de unha extraña e tamizada luz, de unha especiosa meiguice que operaba como se ela non participase conscientemente no acto de sedución. Detívenme a saudala. Un instante, estou vendo a súa melena negra, tirando azul as súas finas cellas, casi ocultas pola guedella lisa que facía xogo de cor con os seus ollos longos estreitos de un negro verdoso con reflexos de ouro e chama. Debaixo do nariz recto e de narinas brotas e vibración, e ao respirar ardente deseñábase unha boca grande, moi vermella, con un labio superior como as asas de un ave, en voo polo seu alongado, e o inferior como unha pétala de mapoula estilizada. Levaba un vestido branco de fío con unha raya vermella no colo, nas mangas e aos dous lados tamén vermella, cinxíalle as cadeiras atándose á esquerda mediante un grande rosa de organza branca e pendendo desde aquel ponto os dous cabos da faixa a carón da coxa. As longas pernas esfumábanse en mellas cor champaña, os seus estreitos pés alonxábanse en zapatos negros de moi altos tacóns. Impresionoume moito, nunca a vira tan enfeitada e luminosa. Escorpio non me fixo confidencia algunha sobre as circunstancias do caso, coñecido xa ben que confusamente por todo o curso. Nona, a única persoa que ouviu a versión de Cleo, non pudo menos de dicer algo a Merche, e a desaparición da cubana, que non volveu a ser vista nas aulas nin nas rúas, intrigou demasiado o resto de rapazas para que a Merche lle fose posíbel calar o que sabía. Agora a casa da carreira está baleira, e ninguén sabe que é das súas formosas inquilinas. Cleo saiu da pensión de Nona para telefonar a Ribadavia e nunca máis a vimos. É indubitável que Eugenia tivo a iniciativa da súa desenfreada aventura con Escorpio. Este trata as mulleres con certa afabilidade distante, con certa dozura indolente e reservada que ten un grandísimo éxito perante elas. Dá a sensación de que se comporta pasivamente, e que isto encirriquita e impulsa o proído feminino de provocalo. Quen é esta Eugenia? Esta chama crioula que actúa como unha crepitazón quase sororicida e incestuosa. Cual é a súa historia? Viúva de quen? Verdadeiramente viúva? Saxitario. Cando nos chegamos en medio da escuridade da noite, percebemos algunhas sombras que se movían no centro do campo, e inmediatamente vimos afluir outras que descían da ferradura e se incorporaban ao grupo. Durante o noso camiño, desde a fonte de San Miguel ao campo de Don Mendo, precedérannos e seguíranos pola Troia, pola Cevicharía, a Vía Sacra, a Quintana, as Platarías, a Rúa do Vilar, a Porta Faxeira, a propia ferradura, figuras isoladas ou agrupadas en pequeno número, que brotaban das esquinas ou saían en silencio de algún portal. Adiviñábamos nelas estudantes que concorrían como nós á asamblea convocada para tomar acordos con motivo das disposicións do goberno que se nos describían como lesivas para os nosos intereses. Escorpio accedera a acompañarnos sen moito entusiasmo. Era un dos menos interesados pola política entre os estudantes do noso curso. Desde a desaparición das irmás Matías, parecía ser presa dunha terrível preocupación, e mal atendía quen quixese conversar con el. Mesmo nas aulas semellaba distraído, como absorto nun monólogo interior. Axiña
Fomos centenares reunidos no campo de Don Mendo, envoltos nun silencio mal rachado por xordos murmurios sixilosos. E axiña, ali mesmo onde estábamos Escorpio e mais eu, a 2 pasadas de nós, surxiu o orador, que mal podía ser ouvido polos que non nos achábamos nas primeiras filas. Era un rapaz de pequena estatura, a quen eu non tiña visto nunca, que comezou a propor medidas de protesto. En primeiro termo, a folga, mentres os que nos atopábamos máis próximos a ele éramos empurrados polos demais, que pugnaban por achegarse para poder ouvir. Mais poucas palabras tería dito aquele mozo cando un arreguizo estremeceu aquela multitude. Ouvimos o ruído dos cascos dos cabalos e unha voz que berraba: "Que queren estes homes? Onde van estes homes?" Inmediatamente circulou o nome do capitán Branco Novo, a quen se atribuían esas palabras, e houve un movimento xeral de desbandada. Entón soaron 4, 5, 6 detonazóns dos mosquetóns da Guardia Civil, e esta carregou sobre os reunidos. Fun afastado de Escorpio e derrubado polos que fuxían. Como sentía perto os cascos dos cabalos, pensei que estes ian atropelarme, e permanecín imóvel, esperando que as ferraduras das bestas me rebajasen o cráneo. Mais o retumbar do galope e o rumor da xente que fuxía alongouse e ermudeceu. Un extraño silencio reinaba ao meu redor. Estaba só. Erguíme, e ao non ver xunto a min alma vivente, iniciei a retirada a campo través, a pasada viva, mas con digna solemnidade. Quero dicer que non ia ás carreiras, en direzón da estrada de Pontevedra, a cual me acheguei de erguella, e desde ali, pola carreira do Conde, atinxín a Porta Faxeira, e seguín até a nosa pousada. Notaba unha lixeira dor nos xoellos, mais, evidentemente, non tiña ningún oso partido. Perante a casa permanecín dubitativo. Ao saírmos, pedíramos unha chave á patroa. Esa chave levaba a Escorpio. Que debía eu facer? Chamar á porta e alarmar así a casa a hora tan avanzada da noite? Desde a carreira do Conde á fonte de San Miguel vira escorregar algunhas trazas de estudantes que seguramente eran tamén residuos do numeroso exército derrotado pola súbita actuación da Benemérita. Ninguén se me achegou, a ninguén me acheguei. Mais ben, evitábamonos mutuamente. Agora, diante da miña pousada, con a porta fechada sen chave, meditaba sobre o que faría, en medio da máis absoluta soledade, pois a rúa estaba deserta, e nese momento pola rúa da Troia desembocou coxeando lixeiramente Escorpio, o grande poeta lírico, o grande conquistador involuntario de imperios femininos. Tracía roto o pantalón á altura do xoello dereito e perdera na contenda a chave da casa, que ao cair, como a min, enrolado pola carga do exército inimigo ou pola desordenada retirada do propio, saltara do seu bolso e perderase entre as matas e os pedegrullos do campo de batalla. A restitución do meu camarada aos lares da fonte de San Miguel realizárase en condicións e circunstancias semellantes ás que caracterizan o meu propio regreso ao lar. E agora estábamos os dous, perplexos, meditando se deberíamos tencionar o escalamento da casa fechada para intentar a entrada polos balcóns que daban aos nosos cuartos, ou petar na porta, expóndonos a vergoña de despertar a patroa e afrontar as súas iras, confesando a perda do férreo sésamo, ábrete que, con unha confianza que non merecíamos, tivera magnanimidade de depositar nas nosas maus inexpertas. Ao final non o foron tanto para facilitarnos o escalamento, expediente que ao cabo decidimos ensaiar. Como conseguimos chegar ao balcón, entrar nas nosas alcobas sen suscitar alarma, é cuestión técnica que será elucidada no Manual de Asalto de Fortalezas, que próximamente darei ao prelo. Entretanto, fique constancia de que, con escasas erosións e regulares desperfectos materiais, incluindo perda ou destrución de equipas, pudemos, contra toda esperanza,
dormir aquela noite nas nosas duras camas uns axitados homos. O día seguinte estábamos en folga. Falábase de que un profesor de ideas avanzadas requerera un notario para que levantase acta de existencia no lugar dos acontecimentos de impactos de bala procedentes dos disparos das armas regulamentares da Benemérita. Nunca souben se houbo impactos e se houbo acta. Disparos, claro que os houbo, mas ningunha noticia de feridas por arma de fogo, do cual deduzo que os tiros foran de fogueo ou, se con balas, dirixidos ao ar. Francisco, esta carreira de Filosofía e Letras que tanto atraía a Rafael non ten ningún porvir. Só serve para ser catedrático de instituto ou de universidade. E hai tan poucos institutos e tan poucas universidades en España que son moi raras as vacantes. Para cobrilas hai que facer oposizóns, que se convocan moi de tarde en tarde. Se Rafael quixese ser catedrático de universidade, tería que facerse doutor depois de licenciarse, estudar algún tempo no estranxeiro, especializarse en determinada materia, competir con outros aspirantes. Isto levaría ya anos dabondo e chegaría á cátedra tarde para obter uns rendimentos económicos moi modestos. E se quixese ser catedrático de instituto, quase sería igual. Podería gañar antes as oposicións se tiña sorte, mas aínda gañaría menos económicamente. Sería menos considerado socialmente e podería ir destinado moi lonxe daqui. As noticias que nos chegaron da súa vida en Santiago fanme temer que sexa pouco capaz de resistir os afagos das rapazas, que parecen gostar moito del. E non querería eu que se desviase do camiño que semellaba o máis seguro para el nesta materia. Desde nenos, ele e Cheli foron uña e carne. Parecen feitos o un para o outro. Os dous serios, doces no trato, xamais coléricos, sempre tranquilos. Casados os meus 4 fillos, os fillos que tiven da Aurelia, e tamén o Paco e o Tucho, non fican máis mozos na casa que Rafael e Cheli. Manuel e Mercedes desexan que estes rapaces cheguen a ser con o tempo marido e muller, e eu tamén o desexo. A nena tivo máis estudos que a miña muller e sabe francés e inglés, ademais das cousas que aprendeu na escola. É moi experta e aplicada, e eu quixen que estudase idiomas, e aprendeu rapidamente o máis elementar. De xeito que lé moitas veces os mesmos libros que lé Rafael escritos naquelas linguas. Con o cariñosa, prudente e dócil que é, non podo desexar mellor muller para este fillo. E ela leva tanto tempo vivendo connosco que tamén é para min unha filla. As súas relazóns parecen moi inocentes, mas ela algo debeu de ouvir das andanzas de Rafael en Santiago, porque se ve que tivo os seus desgostos. Mas agora parecen estar en paz e irreconciliados. Eu perdín con Aurelia a cobiza de amorear diñeiro e retireime de todos os negocios. Coas rendas abóndame para viver, porque os 4 fillos de Aurelia xa se valen por si mesmos, mas o valor do que teño diminúe de ano en ano, porque os tempos son outros e xa non podo chamarme rico. Con fillos e netos en bon número, pouco podo deixar a Rafael e Cheli, e é preciso que el teña unha carreira que lle permita suster decorosamente unha casa. Debería seguir a carreira de Direito, que ten máis saídas que a de Filosofía. Ese primeiro ano de Filosofía, que acaba de aprobar con matrículas de honor, é preparatorio de Direito, de xeito que tiña que facelo de todas as formas. Como é tan intelixente, faría un bon abogado, e podería ter un bufete ou prepararse para notario rexistrador, o que lle daría unha posición económica moi sólida. Além disto, na Facultade de Filosofía de Santiago non há máis que a sección de Historia, e para estudar linguas clásicas, que é o que lle atira, Rafael tería que trasladarse a Salamanca. É moi lonxe, con aumento de gasto, e tan afastado de min e de Cheli, pode caer nas gadoupas de cualquier lercha que faga imposible o matrimonio con que todos soñamos. Teño que falar con eles seriamente de todas estas cousas. Este curso parece que será para nós moi distinto do curso pasado. Agora somos xuristas. Escorpio é o alumno predilecto do profesor Maluquer, que chegou recentemente á cidade procedente de Viena e Berlín, onde foi discípulo, respectivamente, de Kelsen e de Stammler. Este catedrático novo logrou suscitar interese polos problemas da filosofía do direito, mesmo en círculos cultos non vinculados á universidade. Creste no ambiente a preocupación política.
Poucos estudantes há que non se declaren hostís á dictadura e á monarquía. Escorpio parece indiferente a estes problemas. Estuda moito, non frecuenta os cafés e menos as tabernas. Agora vivemos na acebicharía. El érguese moi cedo e pola praza de Cervantes, o Preguntoiro e a rúa do Castro ponse na universidade e comeza a pasear o claustro en espera de que as salas se abran. Eu chego sempre bastante despois. Somome os seus paseos e cando o sino soa, entramos na aula. Ao findar as aulas, se o tempo é bon, imos dar unha volta á ferradura, despois de xantar. Escorpio ponse a estudiar inmediatamente e só ao entardecer sai da casa e vai ao seminario, onde traballa un pouco. Ao saírmos paseia con outros membros desa institución, esquivando todo contacto con as nosas antigas compañeiras, as quais, por parellas ou por tercetos, ou ben con noivos ou acompañantes, seguen o antigo costume de ir e vir rúa acima e rúa abaixo. Nona non está en Santiago. Un traslado do seu pai, que é funcionario, alongouna de nós. Nona non está en Santiago. Un traslado do seu pai, que é funcionario, alongouna de nós. Escorpio escreve poemas, máis longas cartas a Cheli. Eu creo que a olla como unha irmá, mas non percebo nos seus sentimentos para ela verdadeiro sentimento amoroso. No entanto, se cuadra, cada un ten o seu xeito de amar. Voume convencendo de que os conceitos universais, os xéneros e as especies son convenzóns que ocultan unha infinita pluralidade de realidades singulares. Tanto Escorpio como a min pasamos por brillantes alumnos, mas ao mesmo tempo imos adquirindo soada de poetas de porvir. Rafael parece derivar da poesía mística a filosófica, e na verdade que ben gostaría eu de ser quen de facer os versos severamente cincelados en que Escorpio verte as súas sorprendentes ideas sobre a vida, en forma cada vez máis abstracta e solene. Mas a miña fonte de inspiración é a vida concreta, e para min a mellor expresión da mesma é a realidade feminina. Vou coleccionando sonetos en que se reflecten as 1000 formas desa realidade. Non son propiamente versos amorosos, mas descripciones puelae, que a Escorpio lle parecen demasiado desbordantes de cor, de sonoridade e de esteticismo. Don Francisco invitoume a acompañalo na súa visita a Rafael. Nunca estivera eu en Santiago. A miña mai, moi arelosa, preparoume unha pequena maleta con roupa e despediuse de min cunha emoción un pouco desproporcionada. Tanto teme que se rompan as miñas relacións con Rafael que cualquier cousa que poida influir nas mesmas a pon moi nervosa. O convoio que nos afastaba de Ferrol ia deitando asobíos e pasando túneis. Fun anotando as estacións. Neda, Perlío, Barallobre, Fransa, Cabanas, Pontedeume, Perves, Miño, Paderne, Betanzos Pobo, Betanzos Norte... Non sei se me esqueceu algunha. En Betanzos Norte tomamos unha camioneta de carreira para seguir a viaxe. Aínda que íamos en Berlina, que é a parte dianteira onde se vai máis cómodo, eu enxoeime bastante e tiven que facer o traxecto coa xanela aberta para que o ar me arrefecese a fronte e me defendese do engullo. Cheguei cos ouvidos taponados polas mudanzas de presión ao subir ou baixar polo camiño. Ao final paramos nunha pequena praza e ali estaba a esperarnos Rafael. O corazón comeceu a baterme cando o vin e non me lembrei máis do meu enxoo. Un mozo recolleu os nosos bultos e trasladámonos ao hotel, que estaba próximo. Déronnos os cartos e eu despendín máis de meia hora en vestirme e arranxarme para sair. Fomos dar un paseo pola ferradura antes de xantar. Facía un sol espléndido que douraba as pedras das igrexas e os pazos. Eu sentía que ese sol me entraba no corazón. Despois do almorzo, don Francisco retirouse a descansar e nós fomos vela a catedral e abrazar o apóstolo. Axoellada ante a Virxen da Soledade e ouvindo os versos de Rosalía recitados por Rafael, entroume unha emoción moi grande e non puden reprimir os solouzos. Sentíame moi feliz de estarmos os dous ali, como se fósemos casarnos, e pensei,
Que ditosa sería se iso chegase a realizarse. Mas ao mesmo tempo sentín a angustia que tantas veces sinto e as dúbidas que me atormentan ao pensar que todo pode ser un soño. Porque Rafael quéreme ou non me quer. Trátame con dozura, como a todo o mundo, mas que son eu realmente para ele? Necesítame como eu o necesito? A miña mai di que sí, e que iso é tan certo que para ele resulta mesmo tan natural que o aceita sen ter por que suliñalo, nem mesmo declaralo. Que o seu carácter é así, mas eu non sei. Moitos amigos de Rafael saudáronnos durante o noso paseo. Os máis deles achegábanse a nós e Rafael a presentábamos. Non dicía que eu fose a súa noiva, mas todos parecían creelo e víase que a todos lles agradaba moito o meu aspecto. Moitos llo decían expresamente a Escorpio e felicitábano por ese motivo. Parecía que todos gostaban de min, máis que o propio Rafael, que o vía sen comentar as louvanzas que de min facían. Mamá sí que estaría contente si me vise tan celebrada, vestida de rosa con aquele chapeu e aqueles zapatos que con tanto afán me adubou. Recollemos no hotel Don Francisco e fomos visitar a colexiata do Sar. Nun lugar convido, aguardábanos Saxitario que me saudou con moita ceremonia, descubríndose e estreitándome a mão. Alegroume moito velo. Baixemos cara a igrexa. Nos íamos diante e detrás Don Francisco e Saxitario. Ceamos os 4 no hotel. Logo fóronse os rapaces. Eu subín ao meu cuarto despois de bicar ao pai de Escorpio. Don Francisco ficou no vestíbulo do hotel, lendo a imprensa da noite. Eu despínme e deiteime, mais tardei moitas horas en adormecer. Pasamos estes primeiros días do verao na casa da cabana, beira do mar. Papá e a súa xente non virán até o mes próximo. Artur pasa moitos días connosco cando o servizo llo permite. Os nenos medran saos. A cociñeira e a neneira quérenos moito. Eu vou moitas veces até o Peirao a acompañalo a Artur, cando toma a lancha para Ferrol, e Felicia leva o neno menor no colo e o maior da mão. Volvemos as dúas mulleres e os dous cativos respirando a araxe mareira. E algunhas veces subimos o souto de Santo Antonio e aí estamos até a hora do almoço. Onte non estaba Artur. Veu visitarnos Rafael, que chegou de ferias. Con ele, viñan papá e Cheli. Parecenme unhas relacións demasiado longas estas de Cheli con Rafael. El aínda non ten 18 anos cumpridos e, por moi aplicado e intelixente que sexa, tardará aínda en rematar a carreira e gañar unhas oposicións. E antes non pensaran casar. Comezaron demasiado cedo. Mas... comezaron. Están realmente en relacións. Son noivos. Oios, mentres estamos todos na horta, sentados sobre a erva. Cheli está sempre pendente de Rafael, mas este parece interesarse máis polos xogos dos meus nenos, polos páxaros que cantan nas árbores e polas nubes que pasan, que polas palabras, as olladas e os agarimos de Cheli. É un formoso rapaz, moi alto, lanzado, de ollos e cabelos claros e aspecto doce e serio. Será verdade o que se di das súas aventuras amorosas? Nada na súa fasquía de procazo ou usado. Os seus ollos son límpidos e os seus ademáns reservados, delicados e modestos. Son noivos. Todos damos por descontado que o son, mas non se vían desde há meses. E ele está carón dela tan tranquilo, sen transparentar emoción algunha, calado máis do tempo, respondendo cando cuadra con afabilidade e cortesía, mas sen viveza nen excitazón. Nunca lle ouvin referirse a Cheli como a súa moza. Ela é sempre Cheli, como eu son Socorro, e mal se distingue o trato que me dá a min do que a ela lle dá. Unha e outra somos as súas irmás, e trátanos as dúas cunha suavidade fraternal, sen nos ferir nunca, sen nos molestar, diría que con cortesía angélica. E a Teresa tamén. E o trato cos meus irmáns e os irmáns de Cheli non é moi distinto. Ningunha brusquedade, ningunha aspereza, un trato apracível, mas algo distante, nada dominador, nada vehemente.
Concheli parece non necesitar sequer da palabra. É como a súa irmá preferida, mas tan coñecida, tan sabida, que non ten grande cousa que lle dicer. Ela non se impacienta, lle está serena e comedida, mas vese que está sempre pendente dele. Se Rafael ten tanto atractivo para as mulleres, como non se comporta nunca con Cheli de forma que se perceba a súa talla de conquistador? É que se trata dunha cualidade puramente pasiva? Cheli é moi bonita, é preciosa. Non é provocativa, non hai nada de chamativo ou de ostentoso na súa apariencia, mas toda a xente gosta dela. É unha nena moi fina, moi elegante, moi proporcionada, moi natural, nada mundana, nada afectada, nada vulgar. É, en certo modo, unha réplica de Rafael, sendo en algúns aspectos o contrario. El é loiro, ela ten o cabelo inteiramente negro. El é alto, ela de mediana estatura. Mas en ambos há un sosego, unha compostura, unha bondade na ollada, unha suavidade no trato que suscitan respeto e simpatía. Quen lle dera a Saxitario que Cheli reparase nel? Saxitario gosta de todas. Ben se ve, mas é evidente que Cheli o enleva. Aínda que ninguén máis correcto que Saxitario, o non vai máis da boa educación e tan bon rapaz como rendido admirador da beleza feminina. Se está namorado de Cheli, non é un amor desesperado, aínda que sexa un amor sen esperanza. Iso non lle tira a alegría dun humor risonho. É un amigo leal de Escorpio, mas Cheli parece a muller dos seus soños. E Escorpio, que pensa en relación con Cheli? Escapulirase cando as cousas se poñan serias? Chegará a casar con Cheli? Aí está, discutindo agora cortesmente con Felicia sobre a distinción entre os gorrións e os pardais. Mentres os nenos xogan sobre a herba, papá dorme e Cheli contempla o seu extraño amigo cos seus dulcísimos ollos quase negros. Amalia, Guillerme está cada vez máis afastado de min. Filla de catedrático, tanto o vin na miña casa louvar o talento daquel novo xurista que me deixei engaiolar pola súa fala elegante e precisa, con vocabulario e metáforas estilo Ortega. Cando voltou da Alemanha, dando batidas de tacóns para saudar e beixando a mao da miña nai con barroca inclinación de costas, din o meu consentimento e casamos en San Francisco. Nunca demostrou moito fogo amoroso. Agora penso que máis cos meus posíveis encantos pudo influir o prestixio do meu pai na petición de man con que me honrou o xoven sabio. Ai, señor, hai que viver, hai que triunfar, e un sogro eminente pode facilitar moito unha carreira. Porque non abonda con ser un talentoso xurista para converterse nun reputado catedrático. En fin, unhas brillantes oposicións, e aquí estamos en Santiago por segundo curso consecutivo. Pois dicíanme, estou conforme, que teño un atractivo bastante orixinal. Perdóeseme a imodestia. Dispoño de uns grandísimos ollos verdes de sereia, e de sereia, nada máis fisicamente, pois posúo unhas sólidas e torneadas pernas en vez de cauda de lubina. Esa cauda das sereias arranca da cintura, anulando as posibilidades estéticas que se poden ofrecer até os xoellos. Nisto son máis ben a antisereia, pois as cualidades positivas asinaladas para as extremidades inferiores ascenden evidentemente alén do rótulo e se perpetúan ata aquel límite e máis alá sen ningún rastro de morfoloxía pistiforme. Xulgo inútil continuar esta descrición, que quizá apaixonada e egoístamente realizo con transfiguración hiperbólica. Guillerme tal vez é de outra opinión, ou carece de opinión sobre o particular, pois nunca me rendeu unha homenaxe moi entusiasta como admirador da miña presunta beleza. É o conferencista de moda no distrito. Son moi celebrados os seus artigos nas revistas especializadas e ten unha corte de alumnos que din admiralo devotamente. Dedica o máis do tempo que está en casa á confección do seu grande libro sobre o conceito de direito.
e aínda que me trata con requintada cortesía, a súa mente está demasiado cheia de filosofía xurídica para concederme máis de unha mínima atención. Os máis distinguidos dos seus alumnos do pasado ano son, agora, os seus visitantes máis asiduos. Reúne pequenos grupos en casa e eu fagolles as honras, o que é unha distrazón para min. Afora 2 ou 3 en que a audacia está acoutada polo respeito, aqueles mozos, 3 ou 4 anos máis novos do que eu, venme con timidez moverme entre eles e servirlles pastas e copas. Entre eles destaca, polo seu porte físico, o arcanxélico Rafael Martínez Piñeiro, que alén de xurista é poeta filosófico. Mentres eu estou presente, fala pouco. A diferenza do seu amigo paisano Xorxe Bermúdez, galego sen saudade e con humor, verdadeiramente simpático e conversador brillante. Tal vez o señor Martínez, como lle chama Guillerme, teña moito que dicer cando se discutan os ingredientes que constitúen o conceito de direito. Por favor, un pouco de comprensión para min. Eduqueime nun clima moi distinto do pluvioso clima compostelano. Guillerme paso ben coa súa corte de mozos xuristas, mais eu son a única muller nova de catedrático nesta facultade. Estas damas, fillas de catedráticos como a min, mas criadas á sombra das torres da catedral, reúnense en sombríos e húmidos palacios, en tertulias salpicadas de escuitados coengos coa cruz de Santiago sobre o peito, ou asisten a devotas novenas en igrexas conventuais cheas de mofo e sombra. As alegres estudantes de filosofía ou ciencias non son compaña xeitada para min, aínda que os seus compañeiros de dereito poidan selo para Guillerme. Así que me enfastío bastante nesta eclesiástica capital, entristecida polo melancólico tanxer de sinos innumerables. Gostaría de coquetear un pouco con alguén, porque teño entendido que non é pecado flirt. Non me negará vostede, din que dixo un papa a unha marquesa romana que é un paseo á beira do pecado. Por outra parte, pode haber pecado nun acto de conversa, por moi desenfadado que sexa? Mozas estudantes da miña idade, ou poucos anos menos, flirtean pola Alameda, polos claustros da universidade e até o da catedral. O meu estatus social non me libra de ser muller e moza. Merche. A Comisión de Cultura de Asociación Profesional de Alumnos de Dereito organizou unha serie de actos que se realizan na aula número 4 e que comprenden conferencias e recitais a cargo de profesores e estudantes, o que é moi democrático e de acordo cos ventos que agora sopran de convivencia de todos os estamentos sociais para lograr unha España mellor. Todo o mundo prevé a queda da ditadura e moitos apontan a equipa que vai administrar o novo regime. Será unha monarquía renovada ou será a república? A primeira conferencia, como non, correu a cargo do orador de moda, o profesor doutor Guillerme Maluquer, home de abundantes recursos no discurso académico, elegante acuñador de metáforas desportivas e artesanais con que ameniza os áridos conceitos da filosofía xurídica. Fumo vilo, como quase todas as alumnas do meu curso, porque hai que estar o día, e a reunión ia ser, e foi, unha festa social. Non podíamos deixar de ver que elegante corte de traxe luciría o herr profesor doctor, e cual sería a medida do ángulo que formase o seu torso cando se inclinase a bicar a mao da venerável e roliza señora esposa do ilustrísimo señor decano. Mas, quizá, o que máis nos atraía era a esperanza que se realizou de ver de perto a muller do distinguido conferente, que é dignísima parella do seu marido en cuanto a personalidade social. E a verdade é que pouco ou nada atendín a conferencia, profundamente impresionada pola elegancia e a desenvoltura da moi bela madame, ou frau Maluquer, unha muller moi nova, vestida a última moda, con unha certa originalidade displicente. Ten unhas medidas de manequín, de xeito que todo lle senta estupendamente, e móvese con unha falta de preocupazóns e con unha naturalidade tan insolentes que as respetáveis consortes dos nosos vellos mestres, nobres fidalgas dos pazos da Ulloa ou dos Arnés, criadas por robustas nutrices aldeás,
acostumadas ás tertulias sedentarias e ao chocolate amenizado polos cónegos de dignidade, donas pausadas e prolixas, non podían menos que ollar a desguella, con pasmo entre benévolo e escandalizado. Ali, en primeira fila, con a perna direita montada sobre a perna esquerda, toda vestida de vermello e calzada do mesmo, meias cor de carne e longas cadeas de ouro e pérolas penduradas do encesto e alto pescozo, achábase a deslumbrante e irresistível esposa do noso egrexo xurista. Non demasiado atenta á sobria gesticulación e a embeludada palabra do conferencista, que lle deben de ser de sobra coñecidas, e trocando ás veces sedutoras olladas, insinuantes sorrisos e até breves cochichos. Con quen? Oh deuses, nada menos que con o seu veciño da esquerda, que entrara a par dela como especialmente consagrado ao seu servizo entre a turbamulta de mozos estudantes, axudantes de cátedra e advogados distinguidos que rodeaban o ilustre mozo profesor. Xuraría que ela puxo a súa mão sobre o brazo do seu acompañante, presionando-o docemente para que se sentase á súa beira cando chegou a hora de sentarse. E así ficou, moi serio e moi tranquilo, naquele posto de honra, aparentemente demasiado destacado para un mero estudante, por moi distinguido que sexa. Quen? Quen ia ser senón o hipócrita, o tartúfico, o fimentido, o desvergoñado a quen ti e máis eu coñecemos como noivo da infeliz Xulia, a cual esqueceu, escarneceu e atraizoou en circunstancias especialmente agravantes e aleivosas, coa súa propia descarada, pingo e voluptuosísima irmá, enténdese de Xulia? Pois sí, queridísima nona, és feliz por non ter presenciado semellante abominación. Aquele miserável, do cual tanto todas gostábamos, co seu ar de mensaxeiro de Deus, ali sentado a carón da Afrodita tentadora, da Helena madrileña, da brillantísima e soltísima beleza, raíña da Universidade sen sazón da sombriza Compostela, gozando do seu favor, desfrutando da súa atención, como cabaleiro honrado coa custodia da encantadora fémina. Ai, nona, incredibile dicto, ese xurafaz, causa de tanto oprobrio, ese arcanxo Rafael de satánicos poderes, favorito evidente, con escándalo público, aínda que soterrado, o escándalo, oxalá fose o arcanxo, da fascinadora muller do famoso xurista, que anda polas nubes da captación dos ingredientes da definición do conceito de direito, e non ve, ou non quere ver coa súa inquieta ou usada e, teño que confesalo ranxendo os dentes, interesantísima consorte, procura distraerse na vetusta cidade onde é a presa do fastío, coqueteando con aquel Herodes, con cara de santo, que é o terrível, o cruel, o pesoñoso Escorpio. O tempos ou costumes, a universidade coñece estas cousas, o marido veas, e, no entanto, Escorpio vive. Vive? Non só vive, senón que mesmo acode ás conferencias de Hermann Lucker, como Catilina ás convocatorias de Cicerone. Observarás que fixen moitos adiantos na miña formación humanística. Espero aprobar sen dificultades o latín que levo de rasto. Carísima nona. Vale. Sagitario, tremendo, verdadeiramente tremendo éxito o de Escorpio no seu recital de onte. Eu preferín odiar o meu para máis adiante, coa esperanza de que ese máis adiante sexa a súa vez adiado e non me teña que pôr en moito tempo o problema de seleccionar os meus poemas, de peineiralos cursidosamente e de empastar a voz para recitalos con contido fogo e elegante dizón. Viver e ir de sorpresa en sorpresa. Ah, señores, aquí teñen vocés o atrevido, o paroleiro, o falangueiro, o argalleiro Sagitario, incapaz de botarse o touro a hora da verdade. Merche, que estaba guapísima, radiantísima, alá sentada, no máis alto do hemiciclo, díxome que eu era un fresco, por certas galanterías moi equilibradas que a saída lle dediquei, combinando o caballeroso rendimento cunha sutilísima alusón
ao asoballante dos seus encantos, ao son que de ningunha maneira asobardaba os limites da máis estricta corrección, mas que introducía unha lera nota de alegre humor xuvenil coa comedida referencia aos soños dos admiradores daqueles encantos. Ela frunciu o sobrancello e puxo uns beiciños desaprobadores, mentres me castigaba con aquela calificación, que, ante o meu protesto, ratificou e agravou, utilizando esta vez o sustantivo abstracto frescura, para definir a miña conducta, reforzando co adxetivo esquimal, que se improvisou naquel momento, revela certos dotes no uso dos tropos, supoño que será unha sinédoque. A nena marchouse entre riseira e asañada, de certo cunha saña finxida que nin sequera aspiraba a pasar por verdadeira, así que eu fiquei encantado da súa conducta e, por suposto, da miña. Mas todo ese despexo meu estivo totalmente ausente cando se tratou de dar ou non dar o recital. En troques, o suave, o modesto, o sosegado, o doce, o reservado, o aéreo, o alado Escorpio, non dubidou un momento en aceitar a proposta da comisión. E quase sen pensalo, seleccionou 6 poemas e leunos cun voz sobriamente inflexionada, sen máis mudanzas de ton que as estritamente necesarias, sen rozar unha sílaba, sen unha equivocación, sen unha vacilazón. Ollando de cando en cando o auditorio, mas sin adoptar a actitude de un histrión no palco, con levísimos movimentos da mau esquerda e sen que lle tremese en absoluto a direita que sustiña os papéis. Discretísimas didascalias, intercaladas entre os poemas, distendían os ánimos apreixados polo teor elevado e a linguaxe selectísima dos versos, escritos nun galegouto suficiente, no cual todo o castellanismo estaba intencionalmente desterrado. Poucas persoas das que estaban presentes falarán habitualmente en galego. Moitas terán lido moi pouco ou nada escrito na nosa lingua. As señoras dos catedráticos, con máis arraigamento no país, asociarán inevitablemente o galego á fala dos caseiros das súas casas de campo. Mas cando o Escorpio, con unha lixeira e fina reverencia, deu por rematado o seu recital, os aplausos brotaron espontáneos, nutridísimos e prolongadísimos de todas as partes da aula. Aplaudía fortemente o decano, facendo acenos de aprobazón coa súa branca cabeza. Aplaudía con unha deferente e delicada torsión cervical, Hier Professor Dr. Wilhelm Maluquia. Con un firme e rapidísimo repenique, aplaudían as mãos longas e enxolladas de Frau Maluquia, a quen todo o mundo supón namorada e parte do mundo amante do misterioso Escorpio. Aplaudía con raiva Merche, que sen dúbida lembraba a historia de Cleo. Aplaudía eu, sen saber se Escorpio é un xenio que sabe como comportarse por ciencia infusa, ou un asombroso talento que todo calcula e planifica con espantosa perfeición. Todo o mundo aplaudía. Todo o mundo, máis ou menos sinceramente, louvaba os versos e con absoluta sinceridade, non hai dúbida, o poderoso encanto do recitador. A señora do decano de Direito. Esta señora, esta muller, non parece a muller dun catedrático. Non gosto de como se enfeita, de como se veste. Será guapa, non o nego, mas certos xeitos, certos adornos, certas posturas, certas expresóns, certos acenos poden ir ben a unha actriz, a unha artista de cine, a unha presentadora de modelos de alta costura. Xa lle concedo que sexa alta costura, do máis elegante, mas non
a unha esposa dun catedrático de universidade. E por que distingue tanto ao rapaz que leu os versos? Din que é o discípulo preferido do seu marido. Para min, trátao con demasiada familiaridade. Onte, cando terminou o acto, non lle faltou máis que bicalo. Precipitouse a ele, subiu ao estrado e retívolle a mau moito tempo. Falando sen pausa e comendo con os ollos, dáballe pequenos golpes no ombro con o seu abano. E máis tarde, cando todos saíamos da sala, colleuno do brazo un momento para dicirlle algo en ton confidencial. Non é forma de comportarse. Non há dúbida que é de boa casta. O seu pai é un sabio. Antonio fala dele con reverencia. Toda a facultade venera o Dr. Torrexón. Tamén o seu marido é unha eminencia, aínda que Pedro Virgili o ten por un modernista insubstancial. Mais non há dúbida de que é un home moi fino e cortés, moi respeitoso coas noras, e que fala moi ben dentro do seu estilo, mas non ten autoridade para chamar a atención a súa muller perante as saídas de ton desta señora. Non quero pensar mal, embora non falte quen afirme que entre ela e o estudante hai unha relación sospeitosa. Eu creo que se entendesen, ela non manifestaría en público tanto entusiasmo por ele. El compórtase con toda corresón, mas din que ten maus antecedentes en cuestión de fraldas. Parece mentira. Que se tiña unha noiva aquí e outra no seu pobo, que se relacionaba con dúas irmás ao mesmo tempo. El parece formal e serio, é moi educado e discreto. Se cadra son máis linguas. Antonio di que é o alumno máis distinguido da facultade e deulle matrícula de honor na súa materia. Mas a mocidade de hoxe non é de fiar. Compórtanse con unha liberdade que non creo que sexa boa. Así, hai tanta preocupación polas fillas nas vós familias. Se unha muller como a señora de Maluquer se permite tanta familiaridade con un mozo, non é extraño que el chegue a propasarse. Non o culparía a el. Os homes xa sabemos como son, mas para iso está o matrimonio, que é sagrado. Esa señora non se comporta coa debida prudencia. Terá ou non algo que ver que o que se ve con ese rapaz, mas o que se ve xa non é para visto. Desde que rematou o curso, recibín 3 cartas de Saxitario. É notável como se popularizaron entre os estudantes eses alcumes de Saxitario e Escorpio. O primeiro contou a historia de tais sobrenomes zodiacais, adoptados no colexio onde os dous estudaban, aos seus compañeiros de curso na universidade. E como é tan ocorrente e gracioso no falar, a todos nos resultou moi simpático o conto, sobre todo a nós, as rapazas, a verdade sexa dita, e fomos nós as principais difusores desas astrais denominacións. Pode ser que noutras circunstancias considerásemos que se trataba dunha anedota vulgar. Mas, como se refire a Rafael Martínez, que ten tanto partido entre as nenas, e Xorxe Bermúdez é tan ameno na súa conversa, acollemos con moito interese a historia, e hoxe fálase de Escorpio e Sagitario en toda a facultade de Filosofía, en toda a facultade de Direito e mesmo noutras facultades, porque Martínez e Bermúdez son moi coñecidos en Santiago. Desde que rematou o curso recibín 3 cartas de Xorxe, mentras tomo sol na praia de Samil, releia de Radeira. O día é moi caloroso. Eu xazo tendida sobre a miña toalla, postos os meus óculos de sol, o rosto en sombra, só a que proxecta a lona da sombriña cravada na areia. Saxitario é fillo dun médico da Armada destinado en Ferrol. Un médico prestixioso que ten a súa clientela particular. Dime que se non lle respondo virá a verme. Nos meses finais do curso acompañábame asiduamente. Ao principio discutíamos moito por causa de Escorpio. O da señora de Maluquer era un escándalo. De xeito que ese venenoso diabo disfrazado de anxo non só enganou e martirizou a pobre Xulia e seduciu a súa irmá Eugenia, sino que ten o calo de deixarse querer pola muller do seu protector. Há quen asegura que se vían ás escondidas todas as quintas feiras ás 11 da mañá, cando Maluquer estaba dando a súa aula e Escorpio se achaba libre de obrigas escolares. Nunha casa da estrada de Conxo, onde vive unha muller casada cun practicante do hospital, filla da primeira patroa que tiveron Escorpio e Saxitario
cando vivían nunha pousada da fonte de San Miguel. Muller, a do practicante, que cando Escorpio era pupilo da mai dela, estaba tan namorada dele que unha noite, estando Saxitario en Ferrol con motivo do enterro dun parente, entrou a moza no cuarto en que dormían Escorpio e Saxitario, e non saiu do mesmo ata as 5 da mañá. Como se poden coñecer estes detalles, a non ser polo propio Escorpio ou pola propia namorada súa, non o podo compreender. E quizá non haxa nada diso. Saxitario nega caloradamente toda a veracidade á historia da filla da patroa e aos encontros coa muller do catedrático. Di que as fillas da súa antiga patroa tiñan en moito aprezo a Escorpio e que este, como o propio Saxitario, ten estado na casa da Estrada de Conxo, convidado polo practicante e a súa dona, máis dunha vez des que esta casou, para merendar con o practicante e a súa consorte. Mas que a señora de Maluquer non sabe por onde se vai a Conxo, seguramente, e que, desde logo, a casa en questón é unha casa de honrados artesaos e non é unha casa de citas. Eu creo que pode non ser verdade o das entrevistas en Conxo, mas é evidente que a malita Torrejón de Maluquer está por Rafael Martínez Piñeiro. E Escorpio, que non renunciou a Xulia pola súa noiva de Ferrol, nin a Eusenia por Xulia, non é home para renunciar a Torrejona por nada, se a tal señora, que verdadeiramente está moi ben, se lle ven as maus. O certo é que Saxitario fai máis beiras, mas eu, aínda que o xulgo simpático e educado, de boa familia e brillante por vir, non acabo de me decidir a facerlle caso. Vese que gosta moito de min, e a min non me desgosta que goste. Mesmo me galanteia con enxeño tan escachapedras que o que me debía de desgostar por atrevido faime rir por gracioso, e non teño valor para incomodarme. No entanto, non podo dicer que Saxitario sexa o meu tipo. Encantaríame que o fose, e desgóstame extraordinariamente que non o sexa. Desgóstame extraordinariamente que o meu tipo sexa o que é, porque, a pesar de todo, é incrível, mas é así, o meu tipo é Escorpio. Salgueiro. O profesor Maluquer obtivo o seu traslado a Madrid. Os que fomos os seus primeiros alumnos reunímonos a xantar con ele nunha ceia de despedida. Houbo os correspondentes discursos. Como era inevitável, estiveron levemente tinxidos de política xeral, aínda que ás veces se mascarase de política cultural ou política universitaria. Escorpio pronunciou o que aspiraba a manifestar os sentimentos dos alumnos que ofrecían a súa homenaxe ao admirado mestre. Como un rapaz aparentemente tan céptico en materia de política achou un medio para introducir unhas ponderadas, mas incisivas palabras relativas á situación actual que limita e cohibe o libre desenvolvimento das enerxías criadoras na vida intelectual do país, grandes aplausos, é para min un misterio. Xamais no curso dunha conversa espontánea ouvin Escorpio declamar contra a ditadura. Cando lle dicemos que a FUE acordou declarar a folga, Escorpio filosóficamente deixa de asistir ás aulas, mas raramente se ve nas asembleas e nunca tampouco participa activamente nos tumultos dos claustros, simulacros de enterros de autoridades ou contactos coas forzas políticas clandestinas que propugnan o derrocamento do regime. Creo que Escorpio posúe unha capacidade xenial de actuación en cualquier circunstancia, mas carece de entusiasmo ideolóxico en cualquier sentido. Se cuadra por iso, nunca o vemos exaltado. Xa non digamos en materia política, mas tampouco noutras materias. Os primeiros versos que lle coñecín eran maxestosamente místicos. As autoridades eclesiásticas fixaron nel os seus penetrantes ollos, mas a religiosidade que os versos transparentaban non contiña fervoradas expresións de amor divino, nen sangraba nela a dramática ferida do cristao que luita consigo mesmo para conseguir elevarse ao seu Criador. Non conturbados pola dúbida, nen alapeados pola chama da posezón da graza, eran versos extraordinariamente serenos, extrañamente distantes, como de un intelixente e ecléctico comentarista de experiencias místicas, máis ben que de unha criatura inflamada polo dardo ardente do divino raio. Con todo, as autoridades eclesiásticas pensaron un momento. É evidente,
Promocionámolo como xenio xuvenil da poesía relixiosa. Mas Escorpio, sen violencia algunha, refugou toda a adscripción á asociación e actividades regulares que o vinculasen á vida católica oficial, aínda que isto enfriou un tanto o entusiasmo dos seus admiradores do estamento clerical, o que, en definitiva, fixo renunciar a estes a tencionar facer de Escorpio unha síntese de San Juan de la Cruz e de San Luís Gonzaga. Foi a crónica escandalosa, tal vez exagerada, mas como un evidente fundo de veracidade das súas veleidades e licenzas amorosas. Como ele non fala nunca diso, nen para embaidecerse, nen para arrependerse, nen para confirmar, nen para negar. Todo o que se di é un pouco confuso, mas é evidente que tivo ao mesmo tempo 2 ou 3 noivas, e que unha delas, maior do que el, e irmá da súa noiva oficial, que non era a única, pois tiña outra noiva oficial no seu pobo, foi decididamente a súa amante, ata que a irmá desta o sorprendeu, o que motivou a desaparición de Santiago das dúas irmás. E que dicer das relacións de Escorpio con a señora de Maluquer? Moito se murmura sobre o particular. Ele vai con frecuencia á casa do profesor, e na cella de despedida a este, na cual só estábamos presentes os seus antigos alumnos, cruzáronse entre mestre e discípulo as máis requintadas cortesías, extremosas por parte de Maluquer, ponderadísimas por parte de Escorpio. Nun momento, tal vez ao final do seu discurso, o noso compañeiro dirixiuse ao profesor nestes termos, que creio reproducir quase literalmente. Váiase você a capital do Estado na seguridade de que nesta bella urbe medieval fica un viveiro de corazón xuvenís, latexando, querido e ilustre mestre, ao ritmo dos seus ensinamentos. Martínez, Martínez, esperan a você días de gloria, foi o comentario inmediato do profesor, que logo, no seu discurso, que parecía preparación para unha actividade política de ampla envergadura, voltou a louvar o maduro talento, o fino sentido xurídico, a alta inspiración poética e a elegante elocuencia do noso compañeiro. E da señora de Maluquer, que? Non envaza o máis mínimo as relacións entre o profesor e Escorpio? Non há nada que ligue eróticamente a formosísima filla de Torrejón e o pensativo e armonioso paisano de Concepción Arenal e Pablo Iglesias? Todos son faladorías? Ou simplesmente lixeirezas da dama? Ou amizade platónica? Escorpio e Maluquer trocan corteses falabos e apertados abrazos na cella de despedida. 1. Salgueiro. Somos, na verdade, uns xuristas un tanto extraños. Moitos dos que este ano de 1929 cursamos o penúltimo de carreira, pois entre xuño e setembro pensamos liquidar terceiro e cuarto. Escorpio, aínda que con matrículas de honor en todas as materias, é acreditado como o mellor alumno da súa promoción. Ten unha evidente vocación de poeta, lírico, o mesmo que Saxitario. E eu son tamén un alumno distinguido, e, sen embargo, aínda que secretamente, alimento unha irresistível vocación de escriptor. Mais a min non me tenta o verso, senón a prosa. Non a lírica, mas a épica. A épica, posíbel, hoxe claro está. Non temos por que chamarlle novela en galego ao relato longo. Niso o castellano é a excepción. Novelas, novels, novel, é dicir, relatos breves como os de Cameron. Xa teño escritas 2, que xacen vergoñentamente a dormir un sono sen soños na gaveta da miña mesa de traballo. Mas agora quero escrever unha obra narrativa longa, un romance, romanzo. Pouco a disto na literatura galega. Nos tempos presentes aponta entre nós un verdadeiro romanticista. Os camiños da vida seria un grande romance. Eu,
a pesar de todo. Se non se deixase levar o seu autor nunhas cuantas páxinas pola súa excesiva afición as fórmulas literarias románticas que non poden dar máis de sí. Durante a ceia de despedida ao profesor Maluquer, pensaba eu no enigmático Escorpio como núcleo dun posible romance. Mas precisamente a súa enigmaticidade debería ser respeitada, porque eu a vexo como unha particularidade de interese dentro dunha narración. Eu, autor do romance de Escorpio, respeitaría a súa problematicidade. Non trataría de explicalo todo, máis ben reuniría testemunhos diversos a propósito da súa personalidade, que confluísen e alumiasen de distintos ángulos a figura central. Nunca me metería directamente no interior do protagonista. Este nunca falaría de si mesmo. Serían os demais, os seus parentes, os seus amigos, os que nos falarían do seu pobo, da súa familia, dos seus amigos. E así se iría configurando unha figura, e así se irían ordenando os acontecimentos dunha vida, mediante unha especie de enquisa que apartase dados plurais porque non contraditorios. Na realidade, cada un ve as persoas, os acontecimentos do seu ponto de vista, a través do seu propio prisma. O coñecemento é unha combinación de materia e forma. Esta varía segundo a situación do suxeito cognoscente. Nunha visión inteiramente verdadeira, nunha visión inteiramente falsa, nunha visión inteiramente obxectiva e nunha visión inteiramente subxectiva. Apresentaría un Escorpio, unha vida de Escorpio contemplada a través de diversas personalidades. Como sei moi pouco da vida de Escorpio, fora do que vexo, e se trata de unha realidade moi pouco transparente, tería de inventar moito. Tería de inventarlle unha familia, unha infancia, uns amigos que completasen coa súa visón a miña propia visón. Sería unha composición polifónica, unha narrativa en que houvese moitos narradores. Mas non pretendería que estes nos falasen con unha linguaxe calcada en cada caso da realidade persoal que lles atribuíse. Non pretendería presentar un documento social que reproducise fotográficamente moitas figuras, moitas mentalidades, moitas formas de expresión. Procuraría exprimir con fidelidade o carácter de cada personaxe, carácter que eu mismo criaría, mas non me esforzaría en evitar xiros sintácticos ou voces concretas que a condición social da personaxe faría improbáveis na realidade. Non se trataría de unha reproducción científica da realidade, senón de unha construción artística, na cual o autor visase esencialmente a comunicación de un mundo poético, interpretación de unha realidade, mas no traslado material, vaciado en xeso, versión electrolítica, visión galvanoplástica de unha realidade sensível, de unha obxectividade fenomenolóxica ou fenoménica. Na forma, pois, non se trataría de unha narración documental. Esa muller que fala non fala exactamente como falaría unha muller real da súa condición. Seríame indiferente que me fixesen críticas deste tipo. Eu traduciría a unha linguaxe que pretendería ser eficazmente literaria o discurso polifónico que constituiría a forma do romance. Este estaría, pois, integrado por unha serie de depoimentos en primeira persoa formulados por diversas personaxes que estivesen en relación con Escorpio ou o seu entorno e que proxectasen luz, a súa propia e variada luz, sobre ese entorno e sobre ese Escorpio. Non me preocuparía de xustificar eses depoimentos do ponto de vista da verosimilitude material. Por que se producen eses depoimentos? Simplemente porque o autor decide que se produzan. Non hai que explicalos como informes que o autor se envían, ou como memorias que este descobre, ou como monólogos interiores que este sorprende. As diversas personaxes foran testemuñas de determinados acontecimentos ou reflexionaron sobre determinados feitos. E o autor dispón do poder necesario para transmitir ao leitor en forma de soliloquios, nalgunha ocasión en forma de carta ou alocución, as vivencias que lle interesan. Eu non descubriría unha colección de cartas como Cloderlot de Laclos ou disporía simplemente delas por circunstancias non explicadas como Dostoyevsky, porque esta sería a forma axeitada para unha narración narrada por diversos narradores. Eu faría meramente que cada narrador narrase o que, dado o estatus que eu lle conferise, estivese en condicións de narrar, sen preocuparme de máis xustificacións nen máis convencionalismos. Eu sei o que eles saben. Eu sei o que eles pensan. Eu teño registrados os seus saberes e os seus pensamentos nun disco, mas traducidas as palabras ao meu discurso literario, e fago xirar o disco perante o leitor.
Non son o clásico narrador omnisciente, mas posúo parcial coñecimento do interior de algunhas mentes, entre as quais non figura a mente de Escorpio. Creo que será moi incómodo renunciar a ver por dentro o protagonista, mas impúxenme esa exigencia técnica. Saberemos se a podo cumprir. Cando veremos? Este ano. O mesmo que Escorpio, o mesmo que Saxitario, teño que adiantar un curso, entre xuño e setembro, para poder facer o servizo militar en Santiago o mesmo ano que fin da carreira. Terei, pois, que estudar moito, e algunhas disciplinas, como procedimentos xudiciais e práctica forense, que non me atren en absoluto e das que me examinar don Pedro Virgili, a quen lle cae moi mal que se leven nun curso dúas materias que ele explica e que pertencen a cursos distintos. Aos que fan isto, e son alumnos excepcionais, cualificados en suño por el con matrícula de honor, dalles notável en setembro. Así que teño que esforzarme moito. Por agora non podo pensar no meu romance, e tal vez non podo escrevelo nunca. Salgueiro. Don Pedro Virxili é o único profesor que usa barrete na aula. Noutro tempo, a que hoxe chamamos sala de profesores, era a sala de togas. Nun armario, penduradas das súas perchas, estaban as togas dos catedráticos, e en estante axunto, os barretes. Os catedráticos, de levita e cartola, subían a escada da universidade, entraban na referida sala e trocaban as levitas polas togas e as cartolas polos barretes. Así entraban na aula e daban as súas conferencias. Hoxe iso está en desuso. Os catedráticos xa non usan levita e cartola, senón americano e chapeu. E dan as aulas de cabeza descoberta. Agás don Pedro Virgili. Don Pedro Virgili é calvo e catarroso. Cando vai ao cinema social, sitúase na última fila, e inmediatamente que se apagan as luces, cobre a cabeza con o seu chapeu, que mantivo sobre os xoellos no brevísimo tempo que medeia entre o momento en que se senta e o momento en que dá comeza a función. Se estivese un tempo máis prolongado con a cabeza descoberta, comezaría a espirrar. Apañaría un terrível constipado. Nas aulas ten o barrete do traxe académico nun caixón da mesa. Tírao e colócao sobre a súa cabeza e explica de barrete a lizón. Don Guillerme Maluquer está desde hai 2 anos en Madrid. Os vellos mestres, educados no positivismo xurídico, xa non teñen motivos para escandalizarse por causa da linguaxe neocantiana e orteguiana do xove profesor. A encantadora señora de Maluquer, Né Torrejón, tampouco alporiza xa as señoras da boa sociedade compostelá, como cando pasaba polas rúas facendo resoar as lousas co repinique dos seus altos tacóns, suscitando co seu xentilísimo vaivén as olladas de fogo dos estudantes, afora das do sempre comedido Escorpio, a quen ela distinguía entre todos. Don Pedro Virgili era un dos máis encarnizados inimigos de don Guillerme Maluquer, a quen, non obstante, saudaba con cerimonioso alzamento de chapeu cando con el se cruzaba, e a cuxa dona tributaba homenaxe das súas máis solemnes e galantes reverencias. Mas toda a xente sabía que don Pedro Virgili Sabater era un dos máis encarnizados inimigos de don Guillerme Maluquer Bofill. Agora don Guillerme Maluquer é catedrático da Universidade Central, mas acaba de publicar un libro en que se estuda a obra do seu mestre Rudolf Stammler e se glosa a súa definición do direito, que no original reza así: Vollen verbindet selbst herrlich und unverletzlich. Poño en alemán copiando o texto de Maluquer que traduce as palabras así: querer entrelazante, autárquico e inviolable. Este galimatías formalista suscitou a sarcástica indignación de don Pedro, que na aula de hoxe, toucado do barrete e sorrindo mefistofélicamente, de xeito que unhas moas de ouro que ten a ambos os lados da boca se facían visíveis, o que serve aos alumnos para medir os graus de regocixo do sorriso profesoral, comentou a definición stamleriana, constituída con ingredientes que para eles son notas, pois os ingredientes que certos novos xuristas creen achar nos conceitos son realmente, segundo don Pedro,
elementos constitutivos das fórmulas culinarias, e un profesor de Direito non é un chefe de cociña. Baseándose na tradución de Maluquer, pois o alemán de don Pedro é quase tan elementar como o meu, o vello catedrático comunicou ao seu alumnado que, por razóns mnemotécnicas, elaborara unha adaptación en verso da definición sobredita, que facilitaría aos interesados a asimilación e retención da mesma. O que é entrelazante, manifestou, pode ser disolvente, a contrario, xa que o positivo reclama o negativo. O autárquico é independente, atributo do Estado soberano. O inviolável é imperativo, pois só o obrigatorio pode ser sancionado en caso de infracción. Polo cual, a definición do mestre de Berlín ben pode admitir esta versión métrica. Un querer entrelazante a la par que disolvente de un estado independiente con facultad imperante. Como Maluquer deixou en Santiago favorados admiradores entre os monges juristas, não faltou corresponsal que transmitisse ao professor de Madrid os versos do Compostolano. Vi a carta de resposta, em que dizia, pela sua carta em termos do resultado comentador que lhe saiu a stand. Maluquer em Madrid compartilhava os estudos de filosofia do direito com a preparação para uma atividade política que a decadência da ditadura parece prometer como viável para um tempo muito próximo. Aqui todos, menos Escórpio, agitamo-nos muito politicamente. Eu, quando não tenho que agitar-me ou estudar, penso na minha projetada novela polifónica. Melhor dito, romance. Farei que cada voz assuma a sua função narrativa, se apresente a si própria, como os personagens de teatro chinês, ou prepararei o nome de cada narrador ao começo da sua parte? Ou deixarei que o contexto identifique ao narrador sem especificação textativa? Mesmo poderia haver vozes de personagens anónimos não identificados ou desconhecidos, mas por agora tenho que aprovar o curso. Romance, quem sabe o que farei? Salgueiro. E se algo fago, será verdadeiramente un romance. Aí xacen, en vergoñenta clandestinidade, as mías dúas noveliñas. Eu son un escritor. Cal é a miña verdadeira vocación? A literatura, a xurisprudencia, a política. Na miña familia houbo de todo. Pequenos literatos, pequenos xurisperitos, pequenos políticos, eruditos ou cronistas locais, abogados co seu título obtido en Compostela, mais que exercendo na aldea ou no pequeno Ourense daquel tempo, eran pouco máis que abogados das silveiras, caciques que mandaban en pequenos radios. Ás veces penso se a miña vocación verdadeira non será a de viver como algúns dos homes da miña familia viveron, administrando as pequenas rendas ou paseando en inverno polos forum da Praza Maior, e cazando no monte ou visitando as viñas na ribeira cando o tempo permite. A vida do fidalgo de antano, aínda que eu aproveitaría ese ocio para pensar. Pensar é non facer nada, deixar que a rutina goberne as nosas cousas. Mas nos días que corremos hai que axudarse un pouco para non caer na miseria. A miña nai, como unha vinculeira de Otero Pedraio, ten defendido ben o minguado patrimonio familiar. Mais eu teño que facer carreira. Há demasiadas coisas que me solicitam no mundo, mas são pouco constantes. Um trabalho teimoso não é para mim. Serei capaz de escrever um romance de 600 páginas. Não necessitaria para isso encher 600 quartilhas. E se não atinjo esse número, tudo será uma novelinha mais, condenada à clandestinidade, como as outras. Escórpios e Sagitário fazem versos como Gespete e sobre Gespetes, poemas breves, como a hora se leva, e muitos deles sem medida nem rima, como está de moda. Assim, pronto têm uma suficiente quantidade de quartilhas, que reunidas formam um pequeno volume. Os livros de versos são de poucas páginas, e os brancos também enchem. Mas um romance é longo de fazer, requer constância,
e uma fatigosa coerência. Se não há de ser uma mera fantasia, sem pés nem cabeça. Logo, não serei demasiado novo para levar um termo, um romance. É para captar a realidade humana. Com alguma autenticidade é preciso muita experiência e muita maturidade. Que sei eu dos homens, das mulleres, da vida? Unha menice de pequeno fidalgo galego, nunha aldea pequena, nunha pequena cidade. Un bacharelato no instituto. Uns anos de primeira mocidade de Santiago. Boas notas nos exames, con pouco esforzo. Unha noiva, discusións de café. Estou en condicións de escrever un romance. E cando ia ter tempo para escrevelo? Agora, como os meus compañeros descubriron que falo ben verdadeiramente. Meteronme a dirixente da Federación Universitaria Española. Para ser dirixente de algo neste país, abonda con falar ben. Mais eu creo que os bons xestores non son os bons oradores. Sen embargo, o prestixio da palabra oral escrita é tan grande que aquí se confunde a capacidade oratoria ou literaria coa capacidade político-administrativa. Confeso que me afagou ser eleito presidente de Dereito, mais cando vin que, alén de pronunciar discursos, había que facer xestións, levar contas, escrever cartas. Comecei a cansar destas sangueiras. Hai, porén, que comportarse seriamente e sacrificar algo ao ben común. Estamos nun momento histórico. Hai que comprometerse. Chegarei a dispor de tempo, experiencia e humor para escrever o meu romance. Saxitar. Salgueiro, como presidente da Asociación Profesional de Alumnos de Dereito, apresentou a Ximénez de Asúa no Paraninfo da Universidade, onde o famoso catedrático pronunciou unha conferencia sobre o proxecto de Código Penal. Un grupo de estudantes, de que Escorpio e eu facíamos parte, foi esperar o profesor a cuxa estación chegou no convoio procedente de Madrid. Sorprendeu-nos ver uns oficiais de artillaría que chegaran tamén nun automóbil para saudar o célebre penalista. Todo o mundo quere agora, agasos demasiado comprometidos, a mostrarse liberal e disidente do sistema. Os artilleiros, como nos tempos do rei Amadeu, tiveron un conflito moi serio coas autoridades do Ministerio. Assignaram-lhe um lugar distinguido na mesa presidencial, honra que por primeira vez se otorgava a um estudante. Avançou até a tribuna e, depois de permanecer um segundo à espera de que o silêncio fosse total entre o público, que ainda remexia procurando definitivo acomodo, num local atestado, aceitou a sua peça oratória, muito dentro do estilo de um discípulo de Maluquer, a sua vez devoto discípulo de Ortega, o seu mestre por autonomácia. Salgueiro é mais literato que Maluquer, e um dos juristas e escritores que tanto avandavam a nossa promoção. Mas mientras Escorpio e mais eu temos publicado versos em revista, ninguém viu nada impresso de Salgueiro, de quem se sabe. Ainda bem que está a planear um romance. Salgueiro, vestido de gris muito escuro, com gravata de laço, apoiava um talante professoral as mãos no pupitre. A sua breve figura era naquele momento objeto de todas as olhadas. A gás da sua noiva, que com a cabeça e os olhos baixos parecia a noiva do toureiro, que teme a cornada do touro. Mas Salgueiro ia ditando as palavras do seu discurso com voz energética, quase irritada, o intercélio franzido e pequenos olhos fixos num ponto situado por arriba das cabeças dos ouvintes, como se não dirigisse realmente a estes, senão a um auditório real que pairasse sobre o auditório real. A articulação era clara e dura, mas uma ligeira ronqueira na voz atraiçoava a emoção do orador que nunca falara em circunstâncias tão solenes. Si llevara a las espaldas de mi espíritu la aljaba de la elocuencia, plena de flechas verbales aptas para clavarse, seguras en el blanco lejano del acierto, no las emplearía yo con otro fin que el de representar al profesor Jiménez de Asúa, toda la viva y encendida gratitud, todo el juvenil y ardoroso reconocimiento con que los estudiantes de esta vieja orbe medieval saludan y veneran a aquel que, en horas amargas para la universidad,
siendo nuestro maestro, ha sabido ser nuestro camarada. Eu iniciei a ovación desde o terceiro banco da esquerda, onde machaba o carón de Escorpio e detrás de Merche, e toda a concorrencia, obedecendo como automáticamente á miña capitanía. Arroupou, prolongou e multiplicou o meu xesto. A noiva do orador levantou a cabeza. Xa Salgueiro abandonaba a tribuna e cruzárase con Jiménez da Súa, que se dirigía a ocupala. Ao confluir, detivéronse e o profesor estreitou con enérxica aperta a mau do estudante. A conferencia non foi só un duro comentario xurídico sobre o código en proxecto, senón unha transparente condenación da monarquía. Terminou con estas palabras: Por eso, aunque soy abolicionista, pido la hoguera para el proyecto del Código Penal. Merche aplaudía entusiásticamente. Na lenta evocación do Paraninfo non puden emparellarme con ela. Vina, por fin, na rúa do Vilar, onde, nun grupo de estudantes, femias e varóns, comentaba as incidencias do acto que se acababa de celebrar. Someime ao conxunto coa esperanza de poder acompañar até a súa casa, aínda que tivese que aturar as súas compañeiras de residencia. Sagitario. Merche fora o pasado curso a miña máis formosa distracción. Non poden conseguir dela un compromiso formal. Díxome que lle escrevese, como lle escrevera o pasado verao, e que ela me respondería. Mais, unha vez en Ferrol, é meditar se debo ou non escreverlle. Vou todos os días á casa de Escorpio, e ali vexo Cheli, e cando vexo Cheli esquezo calquera outro rostro de muller. Mas Cheli é para Escorpio, e iso é para min tan natural que non sequer me magoa. Mesmo temo que Escorpio se afaste de Cheli. Sei que iso causaría a Cheli unha dor insoportable, que a destrozaría completamente. Non quero que suceda iso, quero que Cheli sexa feliz. Quero que case con Escorpio. Teño soñado con moitas rapazas. Teño soñado con Cleo, con Eugenia, con Nona, con Merche, coa muller de Maluquer, con moitas mulleres. Soños ardentes, como corresponde aos meus 20 anos de hoxe, aos meus 19 anos, aos meus 18, aos meus 17. Xa no colexio, aquí tiña eses soños. Con Cheli soño rara vez, e son soños moi simples. Vou con ela e con Escorpio pola beira do mar. Embarcamos nunha lancha que nos leva moi lonxe. Ou estamos, Cheli e máis eu, sentados no chao, sobre unha alfombra. Quizá somos aínda nenos, ollando as gravuras dun libro de contos. Son feliz cando soño con Cheli, mas nunca soño que a vexo, ou que lle fago calquera outra caricia. Gostaría de beixar a Merche, e en soños beixaría e dabondo. Ás veces penso que gostaría de casar con Merche, e en soños teño tido a Merche tendida ao meu carón, como se fose a miña muller, ou a miña amante. Nunca soño nin dormido, nin desperto, en casar con Cheli, e menos en tela ao meu sabor. E, no encanto, cando vexo a Cheli, non me lembro de ningunha outra muller. De Cheli, todo me agrada. Agrádame a casa de Cheli, agrádame a mãe de Cheli, unha muller cariñosa, moi activa e sinxela. Agrádame o pai de Cheli, un traballador moi discreto, simpático e prudente. Agrádame Paco e Tucho, os irmáns de Cheli, xa casados, e as súas mulleres, e os seus nenos. Inspírame a familia de Cheli unha grande simpatía, tanto cos que viven con ela, os seus pais, como os que teñen casa propia, os seus irmáns, e que, sen embargo, van con moita frecuencia á Rúa Real para vela a ela e a Mercedes e a Manuel. Cheli enche de poesía a miña vida. En Ferrol, vendo cando a quero, esquézome de Merche. En outubro volverei a Santiago. Terminarei a carreira. Merche non estará ali. Que debería facer? Merche. Agora, con estes ares republicanos que soplan sobre España, Santiago aspira un pouco aos seus membros, eivados, mineralizados, convertidos en pedra de granito. Os costumes, ao menos entre os restaurantes, ou era así un pouco. Onte cheguei de Vigo, con os meus pais, que consentiron en traserme. O meu pai ten que tratar dos negocios como un director de un banco. Sempre que pode, a miña mãe o acompaña nas súas viaxes. Pois estou con outras 3 mozas, que aínda non remataron os estudos.
no Café Español, e connosco o meu primo Xoán, Rafael e Xorxe, Rafael Martínez e Xorxe Bermúdez. Cando cheguei a Santiago para cursar primeiro, en outubro de 1926, nos estilaban esas xuntazas de mozas e mozos nun café. Rafael amostrounos un exemplar do seu libro, Viaxen ao centro do céu. É o primeiro exemplar que saiu do prelo e que le entregou o editor. Aínda non dispón de máis exemplares, nen o libro foi distribuído. Este exemplar foi encadenado inmediatamente que estiveron impresas todas as páxinas, para que o autor o vise, axiña. Xorxe ten na mesma editorial entregar outro libro, intitulado Eva 2000 Sobrizos, que esperaba ver impreso dentro de 2 ou 3 meses. Eu fui a única dos presentes que folei con interese o libro de Rafael. Xorxe xa coñecía os textos. Claro está. As nenas e Xoán felicitaron calorosamente Escorpio, mas pouco repararon no libro. Unha delas preguntou por que non ia con a asinatura Escorpio e pasou a outra cousa, sen esperar a resposta. No círculo escolar en que se moven, Rafael e Xorxe son para todo o mundo Escorpio e Saxitario, pseudónimos que xa trazarían de Ferrol cando iniciaron os seus estudios en Compostela. Eu preguntei a Escorpio se lle mandaría un exemplar do seu libro a súa noiva. Ele, ollándome fixamente, permaneceu en silencio, como se non me ouvisen. Repetín a pregunta, mas as amigas, con o seu alborozo, desviaron a conversa xeral para outros rumos. Eu non houve resposta. Saxitario non se manifesta tan obsequioso comigo como os finais do pasado curso. Pareceume que tiña algún preocupación. Non sei que facer no caso de que antes de meu regreso me manifeste o seu desexo de establecer comigo unha relación de noviado. Eu preferiría Escorpio, que non parece moi entusiasmado con a súa feralona. Xamais fala dela, e se non fose por Saxitario, eu non sabería que esa moza existía. Mas eu non vou facer como Xulia, ou como a súa irmá, ou como a muller de Mariquer que buscaban descaradamente. Eu non tanto non creo que a ollase con mellores ollos que eu. Mas eu non rebaixo a iso, por moito que goste do rapaz. Eu non podo engañarme, e ele non dá sinais de que a preocupación amorosa no que di respeito. Claro que nunca se lle viu entusiasmado por muller algunha, e non entanto hai que consideralo moi mullereiro, porque aínda admitindo que é moi solicitado, a facilidade con que se otorga non é precisamente proba de austeridade. Renace en min, ao pensar nisto, a xenreira que lle tiña desde o asunto da irmá de Xulia. Mais non ficou escarmentado. Nada lle importa que unha muller sexa irmá da súa moza. Nada lle importa que outra sexa consorte do seu mestre. Logo, que moral é esta? Eu creo que Rafael é un conquistador sen escrúpulos, que se prevale matreiramente do seu encanto persoal para aparentar pasividade perante as súas vítimas. Como nota que gostan del, prefere fingir indiferencia por dúas razóns. Unha, que está probado que lo mismo quer fuego fatuo, lo mismito ejer querer. Le huye y te persigue, le busca y echa a correr. De xeito que así se dá máis a valer e encirriquita máis as súas admiradoras. A outra, que se procura con esa tartufesca carantoña unha coartada para semellar inocente, ou favorecido pola eximente de estado de necesidade para evitar ser acusado de negación de auxilio, ou quizá poda alegar obediencia de vida. Habería que ver como se comporta cando está prestando ese auxilio ou exercitando esa obediencia. Mas digo disparates, pois para ver iso sería preciso porse no lugar das súas vítimas. E eu non son unha Eugenia ou unha Torrexona para cair tan baixo. Saxitario. Para os que comezamos a carreira sobre a dictadura, é moi extraño encetar este ano 1930
sen que sobre nós se proxecte a sombra do dictador como un horizonte continuo. E, sen embargo, agora todos temos a impresión de que esa sombra está esvaíndose. Todos os estudantes somos republicanos. Eu son republicano. Todos os estudantes o son. E Escorpio? Que é o que é Escorpio? Son poeta. Mesmo non se lle nota entusiasmo polos seus propios versos. Versifica como Galanteia. Parece que os versos e as rapazas se lle veñen ás mãos. Caenlle das árbores súas que pasan. Brotanlle do chan, de tripa. Todo o mundo é republicano. Mesmo o meu pai, aínda que o disimule perante os almirantes. Lembro cando eu lle dei a noticia da constitución do primeiro goberno de Primo de Rivera. Eu non tiña máis que 12 anos, mas li o xornal que nos chegaba a casa pola mañá cedo, o xornal de Ferrol, pelo correo gallego. Lío mentres desixuaba, e o meu pai, a esa hora, aínda non saíra do seu cuarto. Eu lío ao pé da xanela, bebendo o meu café con leite e ollando a praza de Amboaxe. Desde o meu alto andar, na Rúa Real, no cuarteirón seguinte, aquele onde se erguía a casa que habitaba Escorpio. Escorpio, a quen vería pouco despois no colexio, para chegar ao cual, 3 casas depois da miña, non tiña que empregar máis duns poucos minutos. Eu lía o xornal, e o meu pai entrou naquele momento. O día anterior soubéramos do golpe de Estado, o golpe militar de Barcelona, como o xeneral viaxará a Madrid e o rei o encarregara de formar goberno. Agora, o xornal daba os nomes probáveis dos componentes do directorio militar que ia constituirse. Eu ia dicerllos a meu pai, mas a este o que lle interesaba antes que nada era saber quen se encarregaría do Ministerio de Gobernazón. Eu dixinlle que se falaba de Martínez Anido ou de outro señor cuxo nome esquecín. E o meu pai, como se estivese na súa mão escoller entre os dous, dixo con ton seguro e perentorio: Martínez Anido, pois eche a salvación de España. Agora xa non cree no Salvador, mas só na intimidade o manifesta por mor dos almirantes. Há xentes de direitas que son republicanas. Non se lle ve á dictadura outra saída que a república. Poucos pensan que o rei pode restaurar a Constitución de Cánovas. Continuamos indo ao seminario, mas ali mesmo se fala de política. Escorpio, non. Dámolo por republicano galeguista, como todos os máis que traballamos xuntos. Ele fai en galego os seus versos, como a min, e fala en galego, como todos, mas é republicano. Non lle cairá a república como os poemas, como as mulleres, da pola dunha árbore xo que pase, ou lle brotará do chao sobre que tripe. Saxitario. E agora o ditador está morto. Exonerado polo rei, foise a París e ali fincou a súa vida. O rei quer restaurar o antigo réxime. Moitos peden cortes constituíntes. Como Berenguer, temos outra vez reunións políticas, onde escuitamos asombrosos discursos. Digo outra vez, e falo como se eu fose a historia de España reproducindo a linguaxe dos xornais. Pois eu ningunha vez tiven presenciado con anterioridade reunións políticas. Quero dicer, reunións políticas non convocadas polos que ostentan o poder. Cando as había, antes da ditadura, eu era moi neno para asistir a elas. Desde setembro de 1923, só se reunían publicamente con fins políticos os seguidores do goberno. Mais agora, outra vez, revolen os grupos políticos da oposición ao goberno, da oposición ao réxime. Liberté, cheri. Asistín a algunhas reunións galeguistas. Trátase de formar unha agrupación política que os reúna a todos. As cousas van moi devagar. Os mozos falamos unha lingua, os vellos falan outras. Hainos que son galeguistas puros e só pensan nun estatuto para o noso país, nun estatuto de autonomía. Mais algúns destes falan de República Federal. Outros misturan ideas galeguistas con avanzadas ideas sociais e citan a Marx e a Lenin. Os meus pensamentos oscilan entre as redes públicas e a rede privada. En este último campo, entre Cheri e Merche, mas como ambas viven fora de Santiago, teño que procurarme outras amistades femininas. A verdade é que sempre ando a facer as beiras ás mozas, como as mozas andan sempre facendo as beiras a Escorpio.
Amparo. Moito teño que mirar polas cativas. 3 preciosidades, porque a pequena, cos seus 15 anos, está se pondo preciosa. Vai ser a máis guapa das 4. E todas atirando ao fino, todas atirando aos estudantes que temo que calquer día os artesaos do bairro nos den un desgosto. E agora echaron eses amigos que andan sempre cosidos ás súas saias. Non sei por que consentín que se reunisen no forno para bailar. A Susa aínda é moi nova, e puxena a atender o gramófono, mas coa intención de que avise se nota que algún se pasa da raya, e pare a música se ve que algunha das súas irmás comeza a perder o sentido. Non todas temos a cabeza ben sentada. Que tería sido de min se me tivese deixado engaiolar polo Adriano? 4 anos de noivado e nada conseguiu. E cando rematou a carreira, foise de Santiago nunca máis souben del. Por ir a farmacia no seu pobo, e eu non ia ir a Valladolid na súa procura. 3 nenas ao meu cuidado, e temos que agradecer a Deus que o forno dé para viver. Eses 3 rapaces parecen bons, e son moi finos. Elas están moi ilusionadas. Como son tan guapas, eles amóstranse moi rendidos. No forno nada pasa que non poda dicerse. Bailar, tamén bailan as señoritas no casino. Susa vai buscar as cousas que eles lles encarregaran ao bar e á pastelería, e teñe ordens de ir a sitios distintos cando eles están rumbosos e repeten os encargos. O forno está quente, e nas tardes de inverno os 3 ásanse a gosto connosco. Ás veces traen algún amigo e ás veces ven tamén a Rosa e a nosa prima Elena. Agora Rosa está enferma e o médico non a deixa sair de casa. E di Susa que ese rapaz vai falar con ela pola xanela todos os días. Ese Rafael, que sei que está rematando os estudos, é o máis serio de todos. Cando chegaron a facerse amigos nosos, que foi na verbena da Ascensión, ese non sabía bailar. No forno ensinamos o pasodoble, a balsa, o tango, o fostró e o choque. E agora é o que mellor baila de todos. Mas ao principio, cando non sabía bailar, pasaba o tempo falando con Susa e axudándolle a pôr os discos. Ao comezo desconfiei, porque Susa é unha nena, e aínda que tan morena que parece moura, ben se nota que vai ser a máis guapa de todas nós. Mas moito me fixei, e as conversas eran inocentes. Mentres a miña cabeza rexa, nada a pasar que non deba pasar no forno da Carricova. Rosa. Achome moito mellor, e o médico díxome que podería volver ao traballo dentro de unha semana. Mas que polo de agora non debo sair de casa, e debo repousar todo o que poda. Como xa non tuso e non teño febre, ainda que estou algo débil, estou contente e non me enfastío porque ele ven todos os días e falamos pola xanela. Estou só en casa o máis do tempo, pois a miña tía está no traballo. E eu, agora que vou recobrando as cores e me vexo no espello un pouco menos guapa que cando caín enferma, vou tamén sentíndome contente e espero con moita ilusión a súa chegada. Estamos 2 ou 3 horas falando, até que se fai de noite e se vai. Ben vexo que as veciñas acexan e como ven que é un señorito, andan á espreita do que pasa. E que pasa? Cando pode, colleme unha mao que eu retiro axiña. Non a máis, non pode habelo, como non había máis cando ia ao forno. Teño que ollar ben o que fago, e máis ele tampouco pasa da raya. Paréceme moi decente e moi serio. Vese que gosta moito de min, mas non me atosiga. Eu teño que aturar os sermóns da tía, que non cree que o rapaz veña con bofín. Mais se nada consegue de min, nen eu só de pretendelo, por que ven día tras día? Algo lle importarei. Ben ve que son pobre, unha aprendiza de xastra e que non teño boa saúde. E ven falar comigo un día sí e outro tamén. Non sería a primeira artesá que casara con un abogado. Paréceme máis serio do que o seu amigo Xorxe, o mozo da Carmiña, e mesmo que Salgueiro, de Lucía. Mesmo non sabía bailar cando comenzaron a ir ao forno e era o único que non sabía. A ver se me poño ben e volvemos a vernos na Carricova. Con Amparo diante, non há perigo, mas sempre temos máis comodidades que aquí, falando pola xanela. Saxitario. Son moi guapas estas rapazas do forno. Se non fose porque é maior que a min, eu facíalle rosca a Amparo. É a que máis ben me parece. Sen enfeite ningún, só penteada e lavada con grande aseo, pode pensarse que é unha señorita polo respeito que inspira. Non é unha mexeriqueira e pasámolo todos moi ben. Mais ela, por moito que baile ou troulee, ten sempre un ollo posto nas súas irmás
e nen Rafael nen Salgueiro teñen ocasión de se exceder. E eu tamén non, certamente. Salgueiro, agora que rifou con Sagrario, áchase libre para namorar a Lucía, e eu non teño máis remedio que dedicarme a Carmiña. Todas son moi guapas, e a pequena vai ser a máis chamativa de todas cando medra un pouco. Escorpio facía boas migas con ela, mais trataba como unha crianza. Agora vai todos os días falar coa Rosa, aínda que houve un tempo en que parecía preferir Helena. Por que vai ver a Rosa? Rosa é unha rapaza enfermiza, que nen sequer ten a ledice de escachapernas de Carmiña ou Lucía ou a súa curmá Helena. Namoraríase Escorpio. Escorpio pode namorarse, pois agora non vai polo forno e pasa as horas ao pé da xanela de Rosa e temo que os mozos do bairro lle den un desgosto. Agora, cando comecemos o servizo militar, estaremos suxeitos a un horario máis ríxido. Xa non disporemos libremente do noso tempo. Iso influirá nas nosas relacións coas rapazas do forno. E máis, eu xa comezo a cansar destas amizades semiclandestinas. Temos curso, Escorpio, Salgueiro e máis eu, findaremos en xuño a carreira. Agora estamos facendo o servizo militar. Facémolo en artillaría montada, que é a única arma representada actualmente na guarnizón de Santiago. Fomos, primeiramente, a aprender a instrución con un antigo oficial que nos deu os correspondentes certificados. Agora temos que facer guardas no cuartel e realizar prácticas de tiro, aínda que simuladas. Facemos todos os movimentos necesarios para carregar e disparar os cañóns, mas non os carregamos, nen disparamos. Tampouco montamos a cabalo, aínda que temos a obriga de calzar as esporas. Como somos soldados de cuota, pouco máis temos que facer. Se ben, debemos absternos de toda actividade política. Salgueiro, que xa fora presidente da Asociación Profesional de Alumnos de Direito, foi designado para este curso presidente da Federación Universitaria Escolar do Distrito, mas ao converterse en soldado, resignou as súas funcións no vicepresidente Domínguez. Os oficiais de artillaría teñen tradición liberal. A arma fora disolvida por Primo de Rivera, o mesmo que antes o fora nos tempos do rei Amadeu. Algúns destes oficiais foran a estación do Camiño de Ferro de Curtis cumprimentar Ximénez de Asúa cando trouxemos para pronunciar a conferencia na cual Salgueiro pronunciou o discurso famoso en que se falaba das costas do espírito, a alxaba da elocuencia, as frechas verbais e o albo do acerto. Todo estilo orteguiano puro. Saxitario. Hoxe tropecei con Susa. Non a puden esquivar. Púxome a pan pedir. Non és de lei. Por que enganaste Carmiña? Desde antes do Antroido non vas polo forno. Pescar ante xa? Ti non me viste, mas eu vente vin pola Alameda cunha moza de moito chapeu. E o teu amigo da alma tamén se esqueceu de Rosa. Há moito tempo que non vai vela, e ela cada vez está pior, porque volveu recair, depois de terse iludido cunha milloría que ficou en nada. Sodes uns desavergoñados. O único que é de lei é Salgueiro, que supoño que saberás millor do que min, continúa con Lucía. Ten cuidado con Amparo. Menos mal que ela soubo mantervos a raya, e que nunca obtivestes cousa delas. Somos vos artesás, mas moi decentes. Tende cuidado. Cualquer día presentámonos no cuartel e armámosvos un escándalo, para que o voso capitán saiba quen sodes. Salgueiro toma en serio os seus amores con Lucía? Non o sei. E Escorpio, para que tiña aquelas conversas platónicas con Rosa, se había abandonar a súa conquista coas mãos baleiras? Eu penso que decidiu casar con Chelio e rematar a carreira. Entón, eu traballarei como abogado en Ferrol e casarei con Merche, se Merche quer casar comigo.
Se os dous casais vivemos na mesma cidade, que sentimentos, como as ondas do mar, irán e virán por cada corazón? Saxitario. Reina unha grande axitación política e social. Con motivo dunha folga de obreiros, tivemos que saír do cuartel para constituir un piquete no edificio do Concello, e outro día montamos unha guarda no antigo cuartel de infantaría de Santa Isabel, hoxe baleiro e medio arruinado. Mentre estaba de posto, entre as 2 e as 4 da madrugada, entretíveme facendo un poema. Nela aludía a miña función de sentinela e dicía que a miña noiva estaba sentada na lúa. Mas, a quen vía eu realmente sentada na lúa mentres facía a guarda? A miña noiva, se a podo chamar así, é Merche, que está en Vigo. Podo chamala así? Ela responde as miñas cartas, como fan as noivas, e deixase querer. E cando fun vela, saiu comigo e estivo comigo quase todo o día, e as súas amigas tratábanme como noivo de Merche. Mas unha expresa declaración de que a miña noiva nunca lle arranquei. E eu realmente quérolle. É unha rapaza da que gosto moito. Non pode haber home que non goste dela. Agora que ten 20 anos, é unha verdadeira muller. Pouco menos alta do que eu. Sólida, densa, de seguras e perfeitas pernas. Profunda cabeleira madalénica, pesada, abrumadora, mas que ela parece aturar sen a menor molestia, como unha coroa, como unha aureola de imperatriz bizantina, feita de escura luz, de abismática seda, de reflexos metálicos, de solpor e de azul. Unha cabeleira que mantén intonsa contra a moda garsónica e efébica, e que, como se gravitase inteiramente sobre a súa nuca, a obriga a levar a cabeza ergueita. O queixo quase horizontal, os nocturnos ollos de longas percebas entornados e velados polas pálpebras carnosas. Sobrescellas poboadas arcos nidios de limpo perfil. O colo de cisne imperial. Sobre os erguidos ombros, os brazos como dourados ríos. As maus morenas, de afiados dedos de princesa cruel e poderosa. Unha real moza. Para min e para calquer mozo. Unha soberbia parella. Mas quero a de veras. A verdade é que a min cústame moi pouco traballo querer. Eu creo que sí. Que agora mesmo casaría con ela. Aos meus pais encantaríalles. Por que non a ser a miña muller? Mas era ela a que estaba sentada na lúa enquanto facía guarda nocturna en Santa Isabel. A que estaba sentada na lúa non tiña uns ollos máis inxenuos, unha boca máis fina, unhas cellas máis subtís, unha pele máis clara, unha luz máis triste. Saímos tumultuosamente da casa de Domínguez, cando o noso anfitrión conseguiu comunicación co seu primo de Madrid. Este lle dixo que o Ministerio da Gobernación fora ocupado por os republicanos e que desde o balcón se proclamara a República. Non sabíamos se teríamos que asaltar o pazo de Raxoi. Cando chegamos á praza do Obradoiro, xa había nela moita xente. E polo Franco, pola avenida de Raxoi, por Hortas e Carretas, por San Francisco, pola Cevicharía, afluían novos grupos. Pronto a praza estivo case chea de persoas e comezaron a aparecer entre elas bandeiras republicanas. Dicíase que os concellais republicanos eleitos estaban negociando coas autoridades municipais saíntes.
E de súbito, un grupo de persoas apareceu no balcón principal e foi izada no estilo unha grande bandeira tricolor en medio das aclamacións da multitude. O que ia ser o primeiro alcalde republicano pronunciou un discurso en que deu conta do triunfo xeral das candidaturas republicanas en toda España, da proclamación da República en Madrid e da orden e disciplina con que todos os acontecimentos se estaban producindo. Logo, un home de volumosa presenza e barbas pimargalianas, a que me coñecía eu, como bello republicano que ele era, tomou a palabra e declarou que aquel era o día máis feliz da súa vida e que xa podía morrer tranquilo porque a democracia e a liberdade reinaban no país. E en breve habían de ser lembranza esmorecente os vergoñentos anos da monarquía, cúmplice da ditadura. Todos aplaudimos con frenesí e dando vivas en morras espallámonos polos cafés e as tabernas para celebrar o triunfo. Cinco duros pagábamos de aluguer, era un terceiro andar ben folgado, pola parte de atrás o campi